Bos días a todos. Imos dar comezo ao pleno ordinario do mes de novembro, do día 27. Comezamos pola parte resolutiva do mesmo, concretamente o punto 1, que sería a aprobación, pois se procede das actas anteriores. Alguén quere manifestar algo ao respecto? Nada? Pois, polo tanto, procedemos á súa votación. Votos a favor de aprobar as actas, por unanimidade, pois quedan aprobadas. E pasamos, polo tanto, xa ao segundo punto, que sería a ratificación da modificación do proxecto POST-Plus 2024, adicional 2, da segunda fase da Deputación da Coruña, que é o proxecto da renovación dos camiños de Irís a Veiga e a Avenida Llanos. Esta modificación, pois, meramente é un cambio no organizativo no proxecto de epígrafes para adaptalo ao modelo que ten a propia Deputación. Non é un cambio técnico ni nada, é únicamente pois, a Deputación pediu un esquema na presentación, e iso o que se fai. Non sei se alguén quere pois, facer algunha intervención, señora Rodríguez. Bo día a todas e a todos de novo. Bueno, son modificacións que hai que facer que pide a Diputación, están ben feitas. As obras entendemos que todas son necesarias, pois, bueno, en Irís nós xa comenzamos con elas, na Vega tamén, e na zona dos Llanos, pois tamén. Agora temos que decir que nesta obra dos Llanos lamentamos que non aproveitaran para renovar tamén o saneamento, que está en condicións deplorables, como tiñamos nos previsto. Nos dixeron tamén bueno, podían facelo logo un camisado. Un camisado, para que non o sepa, é unha técnica que consiste en introducir un tubo de menor diámetro no existente, no interior da tubería, de forma que as augas sexan conducidas por ese tubo no lugar do antigo, evitando así pois grietas ou roturas que o tubo danado pois poidera presentar. Nos recriminaron en algún pleno que nós tiñamos pedido tamén algún orzamento para facer algún encamisado en algunha zona. Pero, bueno, a diferencia é sustancial da obra que nós tiñamos planeada a que van a facer ahora vostedes. Nós pretendíamos facer un encamisado pois nos Chaos. Nos Chaos é unha zona en Laraxe onde o saneamento vai a 5 metros de profundidade. Discurre unha estrada de 2 metros de ancho, rodeada de casas. O sea, aí era imposible facer de outra maneira. Nos Llanos non existe ese problema, pero, bueno, alá vostedes, se queren facer as cousas dúas veces, pois terán que facelas así. As obras hai que facelas, pódense facer dunha forma de outra. Pero, bueno, nada máis. Nós vamos estar a favor con estas modificacións que pide a Diputación. Moitas grazas. Algúnha quenda máis? Ben, únicamente indicar que no caso da Avenida dos Llanos a situación é idónea para facer o encamisado pola rectitude da tubería, a profundidade a que se encontra, pois dixeron que era pois, o exemplo perfecto para levar a cabo esa técnica. Nós tamén entendemos que, lóxicamente, quizás noutras condicións, noutras futuras obras, pois tentaremos ser máis ambiciosos pois incorporando o cambio da tubería de saneamento directamente. Neste caso, a opción estaba en riba da mesa, era moi fácil facela, falando cos técnicos, pois indicaron que non iba a haber diferencia nese sentido. Nós, senón, non atraeríamos nin aquí nin a ningún lado porque non queremos facer as obras dúas veces, nin moito menos. Entón, bueno, é iso. Procedemos á votación da ratificación, se lles parece. De acordo? Votos a favor da ratificación do proxecto POST-Plus 2024. Unanimidade. Ben, pois queda o segundo punto aprobado e pasamos á parte de control dos órganos da corporación, onde temos no punto 3 os informes da presidencia, resolucións de alcaldía. Informe, secretaria. Dase conta da resolución da alcaldía 831/2024 do 20 de setembro ata a resolución da alcaldía 1124/2024 de 22 de novembro. Algúnha intervención ao respecto? Nada. Pois procedemos, polo tanto, a pasar ao seguinte punto, que serían as mocións de urxencia. Neste caso, comenzamos pola moción que presentou o Grupo Socialista por rexistro de entrada. Se lle parece, teño entendido, a señora Rodríguez vai dar lectura.
Dado que é unha moción de urxencia, facemos como nos anteriores plenos, votamos directamente a urxencia, que no noso caso reiteramos que vai sempre ser a favor, e unha vez votada a urxencia xa facemos a exposición propiamente dita, se lles parece. Vale, votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia da moción? Por unanimidade. Por favor, expoña... adelante, por favor. Bo día a todos e a todas. Bueno, fixemos unha votación de urxencia, pero non dixemos o que iba a moción. Disculpe, a moción sobre a creación dunha unidade de rehabilitación cardiopulmonar na área sanitaria de Ferrol. Disculpe o erro, pero nos reiteramos igualmente. Agradecemos a consideración da moción de urxencia e pasamos á exposición de motivos. Gracias. Segundo a Organización Mundial de Saúde, a rehabilitación cardíaca é un conxunto de actividades necesarias para asegurar ás persoas afectadas de cardiopatías unha condición física, mental e social óptima que lles permita ocupar polos seus propios medios un lugar tan normal como lles sexa posible na sociedade. Eso xa era no ano 1964. En España, a cardiopatía isquémica é a primeira causa de mortalidade, provocando un elevado custo económico e social e unha deterioración importante da calidade de vida das persoas afectadas. Os programas de rehabilitación cardíaca nos sistemas terapéuticos multifactoriais destinados ás persoas que padecen enfermedades do corazón son programas que se dedican a eso. Neles, coa práctica de exercicio físico programado e a actuación sobre os factores de risco cardiovascular, conseguese ralentizar a progresión da arteriosclerosis e unha diminución de novos episodios coronarios, así como o número de hospitalizacións e mortalidade por cardiopatía isquémica, mellorando o benestar das persoas afectadas por esta doenza e a súa reinserción sociolaboral. As guías de práctica clínica internacionais recomendan sistemáticamente que os pacientes con enfermedades cardíacas participen nos programas de rehabilitación cardiopulmonar para a prevención secundaria integral, con máxima evidencia, segundo o criterio Cochrane realizado en 2019. O momento en que se debe iniciar unha rehabilitación cardiopulmonar xorde coa denominada fase 1, que é a fase de ingreso hospitalario dirixida a non perder masa muscular ou a elasticidade co reposo que ten que ter o paciente. A fase 2 é un período máis importante na rehabilitación. Iníciase tras a alta hospitalaria comprendendo os 2 primeiros meses. Nesta fase se programa o nivel de exercicio de cada doente segundo as súas características clínicas e prova de esforzo, tentando evitar complicacións. E a fase 3 debe durar durante toda a vida do paciente e tenta unha reintegración do mesmo na súa contorno sociolaboral e familiar. Interesa lembrar unha serie de indicadores nas unidades de rehabilitación cardíaca onde se conseguen magníficos resultados nas persoas afectadas por esta doenza, como, por exemplo, que un 70% dos doentes conseguen obxectivos de disminuir por debaixo do nivel, consiguen un nivel óptimo, de triglicéridos, do chamado colesterol. O 60% dos doentes que son hipertensos normalmente, deles o 90% rematan os programas de rehabilitación con un nivel de tensión controlada. O 35% suelen ser fumadores cando empezan estes programas e un 93% deles consiguen deixar o tabaquismo. O 27% teñen diabetes e deles, ao alta, o 90% reciben un tratamento de protección cardiovascular e renal. O 63% dos atendidos teñen sobrepeso ou obesidade e a metade destas persoas perden un peso mesmo en programas moi cortos. E o 80% dos doentes conseguen mellorar a súa capacidade funcional ao rematar o programa de rehabilitación cardíaca, o cal significa unha reducción considerable dos problemas secundarios de saúde e, polo tanto, unha mellor calidade de vida tanto individual como do entorno familiar e social. A instalación de unidades de rehabilitación cardíaca en Galicia non é equitativa en relación ás áreas sanitarias existentes. Unha excepción que debe ser corsida para evitar a desigualdade social e o código postal dos doentes galegos non sexa un factor de desequilibrio territorial. Por elo, é exixible e necesario que todos os hospitales galegos dispoñan de unidades de rehabilitación cardíaca ben dotadas de recursos humanos e técnicos. Na actualidade existen 6 unidades de rehabilitación cardíaca no Servicio Galego de Saúde: Lugo, Santiago, Ourense, Pontevedra, Vigo e Barbanza. A unidade máis antigua é a de Lugo, contando con novas instalacións no Hospital Lucas Augusti. A unidade do Hospital Universitario de Santiago conta con un programa multidisciplinar que ven valorando a máis de 2.000 doentes dende a súa posta en marcha en 2015,
Colabora cunha unidade de rehabilitación cardíaca no Centro de Saúde da Estrada con doentes de baixo risco e no clínico conseguiron reducir a morbilidade e mortalidade dun 25% de quenes sufriron un episodio cardíaco. Na área de Compostelá, o Hospital Comarcal do Barbanza dispón dunha pequena unidade de rehabilitación cardíaca para unha población de 60.000 habitantes. Na área de Pontevedra, a colaboración entre varios servicios sanitarios, cardioloxía, medicina física e rehabilitación permitiu no 2021 crear no CHUP unha unidade interdisciplinar de rehabilitación cardíaca que abarca a área sanitaria de Pontevedra e o Sanés e prevé atender unha media de 16 pacientes á semana e uns 200 cada ano. A unidade atópase na cuarta planta do Hospital Montecelo e contará con cadro profesional formado por un médico de cardioloxía, un facultativo de rehabilitación, 2 técnicos de fisioterapia e un efectivo de enfermería. Asemade, na unidade de rehabilitación cardíaca do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo foi ampliada recentemente para atender a 200 pacientes ao ano. A área sanitaria de Ourense incorporouse en 2024 con unha unidade no Chou cunha media de atención de 30 doentes á semana. Pero, na área sanitaria de Ferrol, carecemos de unidade de rehabilitación cardíaca. Un feito incomprensible dado que a área sanitaria de Ferrol é unha das que ten maior incidencia de episodios de insuficiencia cardíaca que fai prioritaria a asistencia deste servicio. A área de Ferrol conta con unha población de máis de 3.000 doentes que superaron un episodio de cardiopatía e que precisarían da atención destes servicios de rehabilitación cardíaca. A incidencia anual é de máis de 500 infartos de miocardio que, por fortuna, en gran parte actualmente se recuperan, pero que precisan dunha atención especializada e dun proceso específico de rehabilitación posterior. Pero estes doentes atópanse totalmente desprotegidos e abandonados por Servicio Galego de Saúde, polo que xa que o complexo hospitalario universitario de Ferrol non dispón dunha necesaria unidade de rehabilitación cardíaca. Por elo, os doentes de cardiopatía da área de Ferrol teñen que desplazarse a Santiago ou a Lugo, que son os hospitais públicos máis próximos que dispoñen deste servicio. Isto supón unha grande dificultade para as persoas que padecen esta doenza e as súas familias, xa que o traslado ten que realizarse por medios propios ou públicos, xa que non son atendidos polo transporte sanitario. Este desplazamento conleva un custo adicional e en moitas ocasións non pode ser afrontado polos doentes de sectores económicos vulnerables, o que aumenta ainda máis a desigualdade á hora de acceder ao servicio público, a un servicio público esencial como é a saúde, que debería de ser unha das principales preocupacións da Consellería de Sanidade. En suma, entendemos que non é de recibo que a Consellería de Sanidade manteña a área sanitaria de Ferrol sen un servicio tan importante para a saúde e a calidade da atención sanitaria da nosa poboación, un feito que supón unha desigualdade e un agravio manifesto e inaceptable con respecto a outras áreas sanitarias galegas que si dispoñen deste servicio. Por todo o anterior exposto, o Grupo Municipal Socialista deste Concello propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. O Pleno do Concello de Cabanas insta a Xunta de Galicia a creación inmediata dunha unidade de rehabilitación cardíaca na área sanitaria de Ferrol para dar servicio aos numerosos doentes de cardiopatías existentes na mesma. Gracias. Máis que andar de intervencións? Señor Varela. Sí, nos brevemente dicir que consideramos desde o BNG que apoiar esta proposta é fundamental para corrixir unha desigualdade inxusta no acceso á atención sanitaria na área de Ferrol, por lo tanto, imos votar a favor. Máis quendas? Nada? Adiante. Bueno, bos días a todos. Dende o Grupo Popular estamos de acordo con esta medida e imos apoiar esta moción. Creemos realmente na importancia da rehabilitación, na importancia da prevención, en concreto para promover mellor afectación de enfermidades como, por exemplo, a diabetes a persoas individuais. Sabemos que en Galicia, ademais, temos unha incidencia maior neste tipo de enfermedades que afectan tamén o que serían as enfermedades cardiovasculares. Por eso, nos simplemente decir que apoiamos a moción e creemos realmente na medida. A mí tamén me gustaría engadir que, ben, lóxicamente estamos completamente de acordo coa moción. É certo que, afortunadamente, nos outros hospitais, como na área sanitaria de Coruña, son pioneiros no tratamento da área de cardiopatías
presenta un equipo médico e instalacións moi avanzadas neste campo do corpo, pero que eso non quita evidentemente que haya que seguir mellorando e que lóxicamente un área deste tipo na comarca de Ferrolterra pois sería evidente moi ben bebida. Por tanto, tamén imos votar a favor. Non sei se alguén pois eso quere dicir algo máis ou procedemos coa votación. Procedemos, polo tanto. Vale. Votos a favor da moción presentada polo Grupo Socialista? Unanimidade, pois queda aprobada. Non sei se hai algunha moción máis. Seguimos por ali, señora González. Bo día a todos e a todas. Que temos unha moción relativa ao 25 de novembro. Hai que votar a urxencia. Novamente, eu votaría xa a urxencia da moción do 25N do BNG e xa expoño. Olle, me parece. Señora Rodríguez. Se me permite un segundo antes de empezar a concelleira González, nós temos un manifesto, pero leremos despois das mocións, entendemos. Sí. Pero, claro, un manifesto en calidade de unha moción? Sí, non, Ou un un manifesto rogo? para o 25N, conmemoración do 25N. Se lle parece, tendo en conta que é do mesmo tempo, podemos tratar a moción e incluso se son compatibles, Vale. engadilo. A non ser unha moción. Bueno, unha intervención, vamos, ou unha intervención na tal, sí. Votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia, unanimidade. Por favor, expoña a... Moción relativa á reivindicación do 25 de novembro e a necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención á violencia machista. A violencia machista é o problema máis importante que afecta a vida das mulleres da nosa sociedade. Unha violencia que, malia os intentos de negala ou homologala, a calquera violencia que impulsan as posicións retrógradas de dereita e extrema dereita é consecuencia dun sistema de dominación social contra as mulleres, o patriarcado. Fronte a efemérides e datas sinaladas que se converten en rituais e baleiras de contido, a loita contra a violencia machista debe ser unha prioridade política, social e institucional de primeira orde, manifestada en propostas concretas que melloren a aplicación e desenvolvemento das leis e dos seus instrumentos. Desde o inicio das estadísticas no ano 2003 compútanse máis de 70 mulleres asasinadas na Galiza. Unha cifra que temos que ser conscientes de que é incompleta pola limitación ao longo do tempo das categorizacións dos feminicidios e pola invisibilidade na que aínda quedan moitos casos pola situación de especial vulnerabilidade das vítimas. No que vai de ano 2024, o feminismo galego convocounos para mobilizarnos xa contra 3 feminicidios. En outubro, o terrorismo machista acabou coa vida de Fadua Akar, asasinato que deixa tamén unha vítima de violencia vicaria, unha crianza de 13 anos. En agosto, saímos ás rúas ante o feminicidio de Mercedes Ríos Muñiz, de 74 anos, e en marzo contra o asasinato de Andrea Iturre Alave, de 25 anos, que deixa tamén unha crianza. É incuestionable a existencia da violencia machista e o seu forte impacto no noso país. No que vai de 2024 xa acadamos a mesma cifra de feminicidios que no ano 2023. Os feminicidios son a consecuencia máis extrema dunha violencia que no último ano enteiro deixa máis de 1.400 ordes de afastamento, 7.795 casos activos en Biogen, dos que 3.231 contan con protección oficial, ou máis de 900 delitos coñecidos contra a liberdade sexual, o maior número e o maior aumento de toda a serie histórica, un 20%. Ante esta situación, observamos con preocupación como as cifras se asumen cada vez como parte do día a día, normalízanse no lugar de escandalizar. A isto poen os discursos negacionistas e banalizadores, mais tamén aqueles que procuran situar a violencia machista como algo individual ou inevitable, cando existe unha responsabilidade colectiva, institucional e social, de protexer os dereitos humanos e a vida das mulleres. É preciso, polo tanto,
avaliar que podemos facer para evitar o avance da violencia machista e dos feminicidios. Galiza conta con unha lei pioneira, a Lei 11/2007 do 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, que inclúe medidas integrais para a sensibilización, a prevención e o tratamento da violencia de xénero, así como a protección e o apoio ás mulleres que a sofren. Porén, hai aspectos da lei que non se cumpren e que non se desenvolven e nos que se está a fallar. Un destes aspectos é a de atención psicolóxica, absolutamente fundamental para que as vítimas poidan romper coa espiral de violencia e para que se recuperen. Desde hai 17 anos, a legislación contempla que este servizo se preste de maneira integral e como parte da atención primaria. Porén, isto non é unha realidade e os programas de atención psicolóxica que se prestan a través da colaboración co Colexio de Psicoloxía ou a Fundación Meniños, sendo moi importantes e axudando a moitas mulleres, chegan apenas a un 20% das vítimas e teñen limitadas as súas sesións. Outro aspecto fundamental para a loita contra a violencia machista é reforzar os recursos de proximidade, como os centros de información á muller, que se ven son titularidade municipal e a Xunta de Galiza quen delimita os requisitos que deben cumprir para a súa creación, os seus principios de actuación e as súas funcións e contribúe ao seu financiamento. Malia ser unha demanda histórica do municipalismo e das traballadoras destes centros, a Xunta de Galiza segue sen abordar unha mellora do seu financiamento, a fixación de rateos mínima de personal e a ampliación de categorías profesionais. Finalmente, compre sinalar a preocupación ante importantes pasos atrás no simbólico e na actuación do sistema de protección ás vítimas que está a dar o Goberno do Partido Popular. Despois da supresión da Secretaría Xeral de Igualdade e de rebaixar o seu rango institucional, o Goberno da Xunta avanza na privatización dos novos recursos aos que obriga o Marco Estatal de Loita contra a Violencia Sexual, malia transferírselle fondos europeos para a súa creación. Unha decisión intolerable que vai a precarizar a atención ás vítimas e ante a que só cabe sinalar que a violencia machista non é un negocio para seguir engordando os beneficios de empresas multiservizos. Cada 25 de novembro debemos homenaxear as miles de mulleres e de colectivos de mulleres gracias aos que a violencia machista está no centro do debate político e a única maneira de facer e comprometernos con máis avances. Por este motivo, a Corporación Municipal de Cabanas reafirma o seu compromiso na loita contra a violencia machista, rexeitando calquera discurso banalizador ou negacionista, así como calquera retroceso que elimine ou privatice recursos do sistema de protección e atención ás vítimas e anima a veciñanza de Cabanas a secundar as movilizacións dos movimentos feministas. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Instar á Xunta de Galiza a adoptar prioritariamente as seguintes medidas. Aprobar e dotar de orzamento un plan de reforzo dos recursos e persoal necesario para poder prestar atención precisa á saúde mental na sanidade pública e dar cumprimento ao mandato de prestar atención e asistencia psicolóxica para vítimas de violencia de xénero como un servicio de atención primaria, en coordinación coa atención especializada nas áreas sanitarias. Este plan contará con unha partida singularizada e orzada nos próximos orzamentos do Goberno galego e incluirá, en colaboración co Colexio de Psicoloxía de Galiza, unha proposta de ampliación dos programas xa existentes. Impulsar un novo regulamento e orzamento, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIM,
facendo especial énfase na creación destes centros aqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a fixación de rateos mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o personal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIM. Rectificar a súa decisión de privatizar os futuros centros de crise de 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e garantir a prestación deste servizo dende o sistema público de saúde, con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial e directamente ao cargo da Administración Pública, así como acelerar a súa posta en marcha nas 7 áreas sanitarias. Moitas grazas. Se lle parece, le o manifesto na intervención. Grazas. Sí, moitas gracias. Bueno, nós vamos estar de acordo 100% ca moción dos compañeros do BNG, pero ainda así nos gustaría complementalo con un manifesto que temos do Partido Socialista. Como cada 25 de novembro, o Partido Socialista Obrero Español manifesta o seu compromiso para a erradicación da violencia contra as mulleres. No que levamos de 2024 a 30 de outubro, que agora xa son máis, 39 mulleres foron asasinadas por violencia de xénero, 1.283 desde o ano 2023. Perdón, 2003. Segundo a macroenquisa de 2019 sobre a violencia contra a muller, o 14,2% das mulleres do noso país, 2.905.489 mulleres, sufreu violencia física e ou sexual de algunha parella actual ou pasada en algún momento da súa vida. O 1,8%, que son 374.175 mulleres, sufriu violencia física e ou sexual de algunha parella actual ou pasada nos últimos 12 meses. E unha de cada dúas mulleres sufriu algún tipo de violencia machista ao longo da súa vida. Unhas cifras terribles e incompatibles coa democracia e que o que esconden as vidas truncadas de mulleres, dos seus fillos e fillas e das súas familias e amizades. A violencia de xénero é a representación máis extrema da desigualdade que existe entre homes e mulleres. Unha violencia estrutural que supón un atentado contra os dereitos humanos que se sucede en todos os países do mundo. A día de hoxe non existe ninguna sociedade no mundo libre de violencia de xénero. Este 28 de decembro de 2024, España celebrará 20 anos dende a aprobación da Lei Integral de Loita contra a Violencia de Xénero. Unha lei aprobada baixo o goberno socialista de José Luis Rodríguez Zapatero que o marcou e consolidou un cambio de paradigma respecto á violencia de xénero ao considerala de maneira formal unha cuestión de Estado. E é que non nos podemos esquecer que durante moitos anos a violencia de xénero enmarcouse dentro da esfera privada da sociedade, un espazo que pertenecía ao ámbito privado das familias e o que non rexeitaba calquera intervención dos poderes públicos. Como consecuencia, a violencia de xénero foi invisibilizada e silenciada durante moito tempo, atrapando nos ciclos de violencia machista a miles e miles de mulleres. A loita por converter a violencia de xénero nun problema social e de Estado foi ardua e extensa. Unha loita na que as asociacións feministas desempeñaron un papel fundamental ata que a Lei Integral de Violencia de Xénero se fixo realidade. Debemos recordar que a Lei Integral foi unha reivindicación histórica do movemento feminista que compartimos como socialistas e traballamos cóbado con cóbado coas organizacións de mulleres para sacala adiante. Supuxo a mobilización de todos os recursos públicos, non só a elaboración das leis específicas, senón tamén a dotación orzamentaria e a inclusión a todos os niveis administrativos da administración pública, xa sexa estatal, autonómica ou local. O 28 de decembro de 2004, o Congreso dos Diputados, a raíz da iniciativa do Goberno Socialista, aprobou por unanimidade de todos os partidos políticos a Lei Orgánica de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero. Unha lei pioneira que incluye medidas de prevención, sensibilización, protección e reparación para as vítimas. Unha lei destacada polo seu enfoque integral ao dirixir os distintos ámbitos da nosa sociedade, como é o sanitario, o laboral, a vivenda, o educativo ou institucional. Con medidas concretas tan importantes como a creación de Delegación de Goberno contra a Violencia de Xénero,
a creación de xulgados especializados en materia de violencia de xénero que permiten aos órganos da xusticia levar a cabo investigacións máis eficaces e un mellor tratamento para as vítimas. Pasaron 20 anos e neste tempo non paramos, traballando incansablemente para que a lei se desenvolvera ao 100%, corrixindo erros e mellorándoa. Mesmo estando na oposición, conseguimos o consenso para a aprobación da lei da mellora da situación de orfandade das fillas e fillos de vítimas de violencia de xénero e do Pacto do Estado. Sen dúbida, este Pacto de Estado contra a violencia de xénero é clave para o avance na erradicación da violencia de xénero. Foi aprobado en decembro de 2017 e o seu éxito radica en que foi ratificado por todos os distintos grupos parlamentarios, goberno, comunidades autónomas, cidades de Ceuta e Melilla e as entidades locais representadas na Federación Española de Municipios e Provincias, na FEM. Este pacto contempla 200 medidas cun orzamento de 1.000 millóns de euros para un período de 5 anos que o goberno de Pedro Sánchez mobilizou nestas dúas legislaturas. Entre as medidas que contiña e que puxemos en marcha destacan título habilitante para facilitar a acreditación das vítimas que permite ás vítimas acceder a recursos sociais e económicos sen necesidade de denuncia. Compatibilizamos axudas ás vítimas coas de carácter autonómico ou local. Facilitamos a asistencia psicológica ás e aos menores sen consentimento do maltratador. Melloramos a protección ás persoas orfas vítimas de violencia de xénero, mellorando a lei de orfandade. Facilitamos que os fillos e fillas das vítimas se poidan cambiar o apelido do asasino da súa nai. Un novo protocolo de valoración policial do risco que introduce distintas melloras nos procesos de recepción das denuncias de violencia de xénero, valoración de vítimas e xestión do seu risco en forma de protección. Ademais, xa non hai medidas de protección opcionais, todas son de obrigada aplicación. Os e as socialistas reivindicamos neste 25 de novembro a pronta renovación do Pacto de Estado. Niso estamos traballando desde o Goberno en a Comisión do Congreso creada para tal efecto e queremos que sexa da mesma forma en que se aprobou, por consenso de todos os partidos políticos. Nestes momentos estáse a terminar a súa avaliación e traballamos co resto dos partidos para a súa mellora e aprobación. Nesta renovación debemos prestar especial atención ás mulleres de ámbito rural, onde a violencia machista está máis silenciada e invisibilizada. As mulleres con algunha discapacidade, as mulleres maiores e outros colectivos de mulleres en situación de maior vulnerabilidade ante a violencia. Non podemos saber cantas violencias salvou a lei integral, pero hainas, moitas. Do mesmo xeito que hoxe as vítimas non están soas e teñen multitude de recursos para acompañalas e sair da espiral da violencia. Por todas elas, ningún paso atrás. Ningún paso atrás. Pero, ademais, debemos recordar que nesta data a importancia da Lei Orgánica 10/2022, do 6 de setembro, de garantía integral da liberdade sexual, que tamén impulsamos desde o Goberno. A chamada Lei do sí e sí, que ofrece unha resposta integral á violencia sexual contra as mulleres en España, que pon o consentimento no centro do Código Penal como aspecto fundamental sobre o que se configuran os delitos contra a liberdade sexual, despregada en todas as provincias, centros de atención 24 horas, para que as mulleres que sofren agresións sexuais, así como recursos en materia psicosocial para as vítimas de violencia sexual. Estes centros contarán con persoal psicolóxico, xurídico e médico para atender a vítima, incluso se decide non interpoñer denuncia. Xa hai varios abertos e deberán estar todos en funcionamento antes de que acabe este ano 2024. 52 centros en total, un por cada provincia e cidades autónomas. Os e as socialistas seguiremos traballando para construir unha sociedade na que ningunha muller, nena ou neno sexa tratado como mercadoría. A abolición da prostitución e a erradicación da trata con fins de explotación sexual son obxectivos esenciais para avanzar cara a unha sociedade verdadeiramente igualitaria e libre de violencia. Quedan moitas cousas por facer, non é fácil o camiño, pero nunca nos iremos del. Por todas as mulleres vivas e asasinadas. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Rodríguez. Señor Pérez Sardiña, adiante. Grazas, bo día a todos e todas. Simplemente, pois, a nosa intervención vai un pouco na liña
expresar as nosas consideracións, sumándonos ás xa expresadas aquí, en primeiro lugar, tanto na moción como no texto que de lectura a compañera do Grupo Socialista. Para nós, reivindicar o 25 de novembro é reivindicar o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Hoxe, 25 de novembro, temos que reafirmar o noso compromiso na loita contra a violencia de xénero, unha lacra que fera a sociedade no máis fondo da súa esencia. Un problema da sociedade, un problema non só das mulleres, senón tamén unha ameaza para a igualdade, a xustiza e os dereitos humanos de todos e todas. Reunímonos, lembramos aquí e honramos as mulleres que sufriron ou seguen sufrindo violencia, tanto física como psicolóxica, sexual, económica, institucional. Este é un día para reivindicar, tamén para reflexionar sobre o noso papel como comunidade na prevención e erradicación desta realidade intolerable. Non podemos permitir que o silencio sexa cómplice da violencia. Debemos escoitar as vítimas, ofrecerlles apoio real e traballar colectivamente para crear unha sociedade máis segura e xusta. Dende o Concello, debémonos de comprometer a promover a igualdade e o respeto a través de campañas de sensibilización, educación dirixidas a todas as idades, especialmente á infancia e á mocidade, reforzar os servizos de atención ás víctimas, garantindo que dispoñan de apoio psicolóxico, xurídico e social de calidade, colaborar cos colectivos e asociacións locais ou comarcais que traballan na defensa dos dereitos das mulleres, ademais de previr e denunciar calquera tipo de violencia, porque calquera acto de agresión, discriminación ou abuso é un ataque á dignidade humana. Fomentar a implicación cidadá tamén, que así é a maneira de construir unha rede de solidariedade que rexeite con contundencia calquera manifestación de violencia. Nós o que queremos é manifestar e reafirmar o noso compromiso e tamén a necesaria acción para facer deste 25 de novembro unha data que non só nos recorde o que queda por facer, senón que nos inspire para actuar cada día do ano. E apostamos claramente por un futuro no que ningunha muller teña medo, por unha sociedade libre de violencia. Hoxe e sempre estamos coa igualdade e a dignidade das mulleres. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Peixardiña. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular, pois tamén imos votar a favor. Estamos de acordo coa moción pois na meirande parte, tamén no manifesto do Grupo Socialista. Este problema que temos hoxe na sociedade pois é un verdadeiro problema e que ademais require de todos os esforzos garantías e recursos para darlle fin. Falaba a señora González de que neste ano xa temos máis vítimas que no total do ano pasado. Neste sentido, debemos tamén intentar facer unha reflexión porque debemos de facer máis, debemos de darlle unha volta, debemos de intentar pensar que todavía debe de faltar un escalón ou algo que debemos facer porque realmente estás a facer, pero non é suficiente. Non é suficiente cando parece que cada ano hai máis vítimas que no ano anterior. Mencionaba tamén unha víctima que é menor de idade, que, coñecemos todos polos medios de comunicación e que, dende logo, sobrecolle a un e faille pensar moitas veces que aspectos dunha sociedade ou da sociedade que temos deben de ser mellorados. Reiteramos tamén que esta loita non é unha loita de cores, eu penso que todos estamos de acordo na gravidade deste problema e de sumar todos xuntos para acabar erradicar este verdadeiro problema que temos e que nese sentido calquera esforzo realizado dende calquera ámbito da sociedade, dun lado, do outro lado, e de todo tipo de xente é benvido. Non sobra ninguén nesta loita e non debe facerse ningún tipo de distinción porque eu creo que entre todos uns farán unhas cousas, outros farán outras, pero dende logo que todos están
ou estamos pola labor de intentar acabalo. Neste sentido, pois, facendo pois, concretamente algunha mención á moción da señora González, xa, por exemplo, pois, na Comunidade Autónoma en 2013 acordouse a personación da Xunta en todos os casos penais que foran de violencia de xénero. No ano 2014 constituíse o Observatorio Galego de Violencia de Xénero e púxose tamén en marcha o Centro de Recuperación Integral para as Vítimas. No ano 2016 lanzouse un programa pioneiro para mellorar a inserción laboral das vítimas. No ano 2017 Galicia foi a primeira comunidade en formar ao personal da Administración Autonómica en igualdade e prevención contra a violencia. Tamén conta cun bono de alugueiro e axudas directas. Isto non é excluinte, lóxicamente, por exemplo, as medidas que a señora Rodríguez mencionaba na súa intervención, que tamén fixo pois o Goberno, súmanse, non? Entre todos temos que seguir sumando. Como digo, non son suficientes porque a vista está que estes casos de violencia non só os seguimos tendo, sino que lamentablemente aumentan, co cal debemos todavía de facer máis. En calquera caso, tanto estas medidas dende a Xunta, dende o Concello, dende o Goberno Central, eu penso e reitero novamente pois, que non é unha cousa de cores. Todas as medidas de todos os ámbitos suman e, dende logo, que desexamos que algún día podamos mirar ao pasado e ter isto pois nun mal recordo do pasado e non ter que lidiar con isto no futuro. Nada máis pola nosa parte e reiterar o noso voto a favor desta moción. Se ninguén quere pois manifestar nada máis, procedemos á votación, se lles parece. De acordo? Votos a favor? Por unanimidade, pois queda aprobada. Non sei se o BNG ten algunha moción máis. Nada. Señor Pérez Sardiña, adiante. Se queren mencionar brevemente a moción e votamos urxencia. Eu seguirei os protocolos que están establecidos na lei. Sempre xustifiquei a urxencia das mocións. Agardo que se me permita facelo. Ben, nós pensamos que a estas alturas e dadas as circunstancias que pasaron neste Concello ao longo deste ano, do ano anterior, de outros anos anteriores, do que pasou en Valencia tamén, entendemos que debemos de tratar con urxencia a implementación dun plan de acción municipal por inundacións no Concello de Cabanas. Xustificación desta urxencia, evidentemente, é porque entendemos que isto debería de estar elaborado en funcionamento xa no primeiro, xa de fai anos, non é de agora. Agora parece ser que hai outros, entidades que están tamén reivindicando a implementación dese plan de acción municipal, sobre todo polo tema da presa do Eume, pero aquí o problema da presa do Eume é un deles, un máis dos que hai, non? Entón, para nós, vendo as circunstancias das últimas semanas, a virulencia que está tomando pois o clima, o que é o tempo que estamos a sufrir, inda que nós, por lo menos, nestes últimos meses tivemos unha breve paréntese, non? Que nos deu unha calma, pero todo apunta a que os fenómenos extremos que se van ir incrementando nos vindeiros anos é para mal. Este Concello sufriu xa varios episodios de inundacións. Nese sentido, entendemos que temos que tratalo xa. Non podemos deixalo para o ano que ven, que o próximo pleno sería para xaneiro. Hai que empezar agora a traballar e imos tarde. Imos tarde, porque eu creo que xa agardei bastante polo goberno local, dende o comezo da legislatura, a que fixese un informe de inundacións que a día de hoxe descoñecemos. Entón, con este plan, obríganse, de alguma maneira, a elaborar algo máis que anuncios no Facebook. Nada máis. Se non hai ningunha intervención máis, procedemos á votación da urxencia. Lles parece? Votos a favor da urxencia, por unanimidade. Por favor, expoña a moción. Moitas grazas.
Nos últimos tempos, sobre todo os últimos anos, pero xa hai constancia anterior, evidentemente, o noso municipio pois ven sufrindo episodios recorrentes de alagamentos, enchentes de amplas zonas. Non estamos falando de cuestións puntuais, de que pode ser pois, nunha esquina ou nunha casa, non? Normalmente acaban afectando a varias vivendas ao longo de distintos puntos, non? É dicir, incluso nas zonas máis poboadas, como é o caso do Areal ou da Madalena, pero tamén zonas menos poboadas como poden ser o Chao, as Modias, a Costa, relacionadas co río Castro, non? O Batán, menos, porque as castas están máis paradas aí do río, pero en calquera caso tamén son zonas inundables perfectamente, se ven un fenómeno que non vai ser habitual ou que non son habituais. A parte da afectación a zonas vulnerables, como o Piñeiral, que tamén se ve afectada por este tipo de alagamentos. Son, evidentemente, pues, zonas próximas a regatos, zonas de baixadas de augas, nalgúns casos. Pero xa comentaremos algo máis, non? Estes eventos non só xeran danos materiais considerables, senón que poñen en risco a seguridade das persoas, afectando pois, tamén o normal desenvolvemento da vida diaria e a actividade económica local, e así podemos comprobar nos últimos alagamentos, por exemplo, da Madalena ou outros calquera, que a xente non sabe quen chamar, non sabe quen lle ten que facer as cousas, hai chamas unha empresa, despois non hai nada, é dicir, Cabanas neste momento está sen absolutamente ningún mecanismo específico para traballar nesas situacións de emerxencia que superan amplamente a capacidade de actuación municipal. E para o que hai que dotarse dunha serie de medios básicos. Nos últimos anos podemos comprobar como aumentou a frecuencia e intensidade deses fenómenos de choivas intensas, tamén de mareas vivas, e aínda non hai estudos que o determinen totalmente, pero apuntan expertos que na materia que todos estes cambios estánse producindo ou vinculanse ao que se chama cambio climático global. Ademais, tamén pode haber problemas puntuais que xa foron mencionados, como a falta de limpeza, mantemento de canalizacións, deficiencias no sistema de drenaxe, ocupacións urbanísticas do territorio inadecuadas e tamén insuficiente planificación preventiva. Esas son as principais causas para que se produzan estes problemas. Tendo en conta que a Lei 7.975 do 2 de abril, reguladora do base de réxime local, atribúe aos concellos as competencias en materia de protección civil, urbanismo e medio ambiente, consideramos necesario e urxente que o Concello de Cabanas aprobe e desenvolva un plan de acción municipal por inundacións, co obxectivo de previr, mitigar e xestionar os riscos asociados a este tipo de eventos. A Xunta de Galicia, evidentemente, ten distintos concellos os que lle recomenda incluir este plan. Pero, sorpresivamente, Cabanas non existe, a pesar das graves alagamentos que se produciron e que todos podemos comprobar. É unha sorpresa bastante grande pola nosa parte. Entón, por iso presentamos esta moción, evidentemente. Por todo exposto, propoñemos ao Pleno do Concello de Cabanas a adopción dos seguintes acordos. Elaborar o plan de acción municipal por inundacións. É dicir, que o Concello de Cabanas inicie os traballos necesarios para a elaboración dun plan de acción municipal por inundacións en colaboración con técnicos especializados, incluindo a identificación das zonas de maior risco dentro do termo municipal, b, a análise das causas principais dos alagamentos e c, a proposta de medidas específicas para a súa prevención e mitigación, como a mellora da rede de drenaxe, mantemento dos regatos e ríos e políticas de ordenación do territorio. 2. A creación dunha mesa de traballo, constituir unha mesa de traballo con representación dos grupos municipais, técnicos do Concello, representantes da veciñanza afectada e expertos externos para o seguimento e supervisión do proceso.
Neste caso, pois, trátase de promover a participación activa da cidadanía na identificación dos problemas e na definición das solucións, garantindo sempre procesos abertos e transparentes. O financiamento, pois, propoñemos explorar e solicitar recursos económicos de institucións supramunicipais, nomeadamente a Deputación, Xunta de Galicia, Goberno Central, Unión Europea, que evidentemente permitan implementar medidas que temos que se poden definir no plan para paliar os problemas que están actualmente sobre a mesa ou outros que poideran vir. O prazo de execución, pois, sería 12 meses, evidentemente, para a aprobación inicial dun plan, garantindo a súa posterior revisión periódica e actualización segundo as necesidades do municipio e os cambios nas condicións climáticas ou territoriais. Ademais, entendemos que o Concello debe de informar periódicamente a cidadanía sobre o estado de execución do plan e sobre as accións preventivas postas en marcha en relación co risco de inundacións. E, por último, o último acordo, dispoñer a publicación do presente acordo nos medios digitais municipais e no tabeleiro de anuncios municipal. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Alguén quere manifestar? Adiante, señor Delfín. Moi ben. Con respecto a esta moción do grupo de Somos Cabanas, efectivamente se está, vamos a ver, entendo que recollendo unha inquedanza, tomando a desgracia que acaba de pasar en Valencia. Entonces, puntualizando unha serie de cousas, o cambio climático o temos aí, non é, eso é indiscutible. Os episodios de asolgamentos que pasa ou que está pasando ao longo dos anos no Concello de Cabanas, pues, tamén están aí. Entonces, como acción principal para a nosa, que tamén o ten aí posto, ¿no? Pero fai máis, a moción de Somos Cabanas fai máis incidencia ou incide nun plan municipal de inundacións, entendo eu, non? E eu penso que debería ir máis en un plan de accións de emerxencia, un plan máis xeral, porque as inundacións son puntuais en un momento, pero podemos encontrar outras cousas, non? Por exemplo, vendavais, rachas grandes de vento, yo non lo queira, pero podemos ter un descarrilamento dun tren que nos pasa por unha zona urbana. Como sabemos, en este concello, pois, tuvemos un episodio dramático con a morte dunha veciña de forma violenta e donde, bueno, naquele momento, eu era concelleiro, aparte de ser partícipe en outras cousas que non me dá conto, pero o que iba era que os servicios de protección civil en ese momento, que non eran os responsables da búsqueda, que eran outros corpos de seguridade, pero como vivín en primeira persona e así o referenciei e o comentei ao anterior alcalde, a Germán Castellón, naquele momento, que tiñamos que instruir a protección civil. Entonces, o plan municipal contra inundacións o vemos correcto, todo o exposto pues, vamos a votar a favor porque o vemos correcto, pero eu creo que había que dar un poquinho de volta a ese plan e ser un plan de emerxencias máis amplio e en donde fixeron a gran fincapé, que só o di tamén a moción de Somos, en estudar en onde están eses puntos de emerxencia, que poden ser inundacións, en regatos, en sitios urbanísticos con mala construcción, pero pode ser os vendavais, o tema de un accidente de tráfico, decir, ¿no? E temos que instruir a nosa protección civil en eses casos de emerxencia. Entonces, quería máis que nada facer fincapé na formación, porque temos capacidade non propia, senón a través da Axencia Galega de Administracións Públicas, de seguridade vial e de todo, en que a nosa protección civil principalmente e a policía local, que tamén ten os seus mecanismos, de formarse. E se non quita de que hai unha mesa de traballo, de que os grupos políticos podamos aportar, a veciñanza poida aportar, ou outros grupos de interés poidan aportar. Quería puntualizar principalmente que non é tanto un plan de emerxencia contra inundación, senón un plan de emerxencias xerais no Concello. Gracias. Moitas gracias. Benega?
Señor Varela. Moitas grazas. Nos simplemente dicir que estamos de acordo coa proposta que trae o portavoz de Somos Cabanas. Xa temos manifestado neste pleno reiteradamente, por certo, no último ano, os problemas de inundacións que hai en diferentes puntos, reclamando actuacións en diferentes puntos do noso Concello. Parecenos unha medida e un paso adiante pois que é necesario e innovador e, polo tanto, que imos apoiar. Non entendemos o debate aquí do plan de emerxencias, sí que está ben, non? Como un suplemento, non? Pero penso que son cousas diferentes, non? E entendo que sí que é positivo contar cun plan de emerxencias. Estou certo, ademais, que a Protección Civil nos últimos anos tamén mellorou moito a súa formación, que eso tamén hai que poñelo en valor. E claro que está moi ben ter un plan de emerxencias, non? Pero que penso que son dúas cousas diferentes que non deberíamos de misturar, pero bueno, que as dúas son importantes para o noso Concello. Moitas gracias. Por ir, a ver, vamos por partes tamén respondendo. É certo que ten que haber de fai anos un plan de emerxencias, neste caso, pois pola ruptura da presa do Eume, concretamente sobre un plan de emerxencia pois, a ruptura da presa rompe, que inclúe un punto de encontro, inclúe un mapa de zonas inundables no Concello de Cabanas, que zonas serían afectadas e cales non. Neste sentido, aínda fai pouco, pois tivemos xa unha chamada neste sentido do 112 para poñernos neso, no que nos achegaron pois, unha especie de modelo, como debía de ser este proxecto que ten que ser realizado no Concello de Cabanas, que tipo de técnicos ou persoal propio ou alleo pode realizalo, e un pouco pois, o que debe incluir pois, todas estas medidas. Nese sentido, sí que lle quero decir pois, que estamos xa levamos uns pasos avanzados na creación dun plan de inundacións, neste caso pola ruptura da presa dun plan de evacuación, dun plan de emerxencia. É certo, tiña que estar feito fai anos. Estamos facendo, non estamos tampouco no primeiro paso. Está avanzado e esperamos telo pois, o máis pronto posible. Dito o cal, tamén ten toda a razón do mundo a exposición feita polo Grupo Socialista. É dicir, neste caso, este plan de inundacións pois afecta o que legalmente debemos facer afecta a presa do Eume. É certo que na meteoroloxía adversa que temos hoxe en día e co cambio climático que o temos xa aquí e que é patente, as adversidades que poden suceder no noso Concello son de distinta tipoloxía ou distinta índole. É dicir, o mesmo a ruptura, o mesmo unha choiva moi forte, o mesmo un vendaval, como dicía o señor Feal. Entón, nese sentido, é certo que debemos facer un plan amplo para este tipo de continxencias. Tiña un dato que era que no mes de marzo deste 2024, a Estación Meteorolóxica de Acapela, informarme que era unha das máis preto que tiñamos por aquí, pois rexistrou nun día a choiva máxima dende que a estación foi instalada. E a estación foi instalada en 2004. Entón, dende 2004 ata marzo de 2024, o día de máis choiva foi en marzo. Evidentemente, isto tampouco se trata de ir alarmando aí, pero non fai máis que poñer de manifesto o cambio climático. Un cambio climático no que, según din os expertos, pois polarízase os fenómenos meteorolóxicos. É dicir, cando veña sequía, verá unha sequía máis extrema, cando veña choiva, vendrá unha choiva máis forte, cando veña vento, virá un vento máis forte, todo será un pouquiño máis extremo. Neste sentido, efectivamente, é certo que debemos pois, intentar non somente pois, crear un plan amplo, sino ir facendo pois, as adaptacións municipais das infraestructuras que permitan unha maior resiliencia ante fenómenos adversos. Cousas como, pois moitas veces pois ter o cableado, alumeado público, o alumeado eléctrico das vivendas, redes de internet, telecomunicacións e demais preparado para cando veña pois, un fenómeno meteorolóxico, pois, o típico pois, que a veces moitas casas pois, quedan sen algún suministro de tipo básico. Non? Nese sentido, canto máis sexamos capaces de poñer as nosas instalacións resilientes, máis vamos a avanzar. No Piñeral da Madalena, pois, lóxicamente, pois, tamén hai avances pendentes.
En ese sentido, pois eu estou completamente de acordo con eso. Eu penso que non son excluíntes. Nós, dentro do Grupo Municipal do Partido Popular, imos votar a favor da moción presentada pola candidatura veciñal, porque sí que estamos de acordo nos seus puntos, na creación do plan, e tamén centrarnos nas inundacións, que é, se acaso, un problema máis recurrente que o resto de fenómenos aquí en Cabanas. En todo caso, é certo que tamén é necesario botar un pouco á vista outros fenómenos que, sin duda, pois teñen ou xa tiveron lamentables sucesos aquí en Cabanas. Entón, nese sentido, imos votar a favor. Simplemente queríamos tamén aclarar o que lle dixen do plan neste caso, de inundacións pola ruptura da presa do Eume. Nese sentido, pois queremos, evidentemente, seguir avanzando. Buscar o maior consenso parecenos ben. Non sei se alguén quere facer algunha outra. Señor Pérez Sardiña, adiante. Sí. Sobre o que foron comentando aquí, que fun anotando, evidentemente un plan de emerxencias existe. En ese plan de emerxencias debe ir incluído, como me dixo o compañero do Grupo Socialista, pois formación persoal, efectivamente. Hai apartados específicos para que os grupos operativos teñan unha formación básica, exercicios, simulacros, un programa de simulacros, información á poboación, revisións e actualizacións do plan. É dicir, aquí hai moito traballo que hai que facer. Tamén houve unhas probas aquí, efectivamente, relacionadas coa presa do Eume, que, pois, saíron as ideas, tocaban as ideas, pero aquí non se fixo ningún tipo de plan, nin simulacro, nin nada. Simplemente foi unha proba inicial que non vai a máis, non? Claro, a nós o que nos chama a atención é que a Endesa sí que se fai un plan de inundacións, porque así o exixen as distintas institucións, pero aquí non son poucas as queixas dos veciños en relación aos problemáticas que hai de alagamentos e que houbo, porque, sin ir máis lonxe, non é puntual que o último comercio que quedaba no chao da aldea pechase. Non é algo que poidamos pasar un tupir do velo e dicir que iso é puntual. Non, ali foi recorrente durante anos, anos e anos, e non se resolveu o problema. Agravouse. Nese caso foi un deficiente deseño da infraestructura, das infraestructuras municipais. Non se tiveron en conta. Por iso é máis importante, se cabe, a elaboración deste plan municipal. Aí hai un exemplo. E podolles citar máis exemplos de obras recentes que van na dirección contraria, que están complicando a evacuación das augas e a súa saída ao mar. Por qué? Pois por unha deficiente planificación desas obras. Están aí vendo os distintos resultados. Falan que algo, bueno, o de puntual, eu, sinceramente, cando digo recorrente é porque xo levo documentado en bastantes, nos últimos anos, cunha frecuencia cada vez maior. Sinceramente, insisto en que é ridículo tomar como referencia a estación da Capela. É ridículo. Climatolóxicamente, a mí xa me está demostrando que, efectivamente, non saben a onde teñen que recorrer para ter datos verídicos, verificables e útiles para un análise. A estación da Capela está a máis de 300 metros de altura. Aquí as zonas asolagables están por debaixo dos 100. A maior parte delas, hai unha puntualmente que, bueno, hai dúas zonas concretamente que sí que están, que son Súa Serra e Reguela, que efectivamente están por riba desa cota. Os camiños que baixan da serra, todos. De feito, acaban de facer unha obra ali, nun deles, e ali hai que facer dalas. Eu pedinlles que tiveran en conta a recollida de augas nesas zonas. Non fixeron caso. Por que temos que presentar esta proposta? Porque todo o que lles vimos dicindo nos plenos pasan polo arco de triunfo. Todo. En este caso, entendemos que é algo que sí que hai que facer. Hai que saber como actuar e como facer unha obra nun determinado punto para que non se produzan problemas, para que non se alaguen casas a veciños, que xa pasou.
É dicir, é que non vayamos pensar que se soluciona, bueno, pois fago aquí un corte ou fago aquí unha recollida, pasa por riba, ven un choupe, que a raíz dos alagamentos de Valencia, efectivamente, a memoria popular recorda perfectamente como algo excepcional, algo que pasou fai algo máis de 50 anos, fai 70 anos, ollo, que hai ciclos de retorno de 50, de 100, 500, 1000. O de Valencia parece ser que pasa unha vez cada 1000 anos, pero que resulta tal e como está agora mesmo a atmósfera e a súa evolución implica que eses fenómenos vanse incrementar, vanse intensificar. E aquí hai memoria perfectamente dos anos 50 que choveu non sei por qué. Antes tiñan polo menos claro cal era os sitios onde se podían facer casas. Agora non. Tamén é outra cuestión que poño de manifesto na moción. Agora non sabemos onde facemos casas. Facémonos en calquera sitio. Bueno, pois a día de hoxe hai casas feitas en zonas que nos anos 50 abríronse regos nas que se metía unha persoa e non se vía dende arriba nestes cotos, tanto no de Cabanas como no de Irís. Abríronse regos, varios, non estou falando de un, e só levou por diante un muiño. Non houve ninguna casa afectada. A día de hoxe, polos sitios onde se abriron eses regos, xente que falei, que viron eses regos, hai casas feitas. Entonces, eu non estou falando de que haxa que facer, bueno, de que isto sexa un desastre ou non, eu estou falando de que hai que traballar e hai que facer isto porque nos é moi necesario. Ademais, dándome a razón de que, efectivamente, Endesa pídeo, pero os veciños, creo que hai firmas dos veciños presentadas, penso que hai queixas, hai sentenzas xudiciais que obrigan a este Concello a dar solución na zona do Areal a un problema de alagamentos que hai alí, hai sentencias xudiciais. É dicir, isto non é para tapar. E Cabanas é o único concello con Ares e Mugardos que carece deste tipo de actuación, bueno, de plans. De Galicia coste, é dicir, toda a zona costeira de Galicia toda ten estes plans. Nosotros non. Eu creo que é unha oportunidade que estamos poñendo en riba da mesa e o de Endesa, independentemente do de Endesa, aproveitando de Endesa, hai que facer o dos demais, eu creo, porque eu non vexo xusto que se atenda a Endesa e non se atenda aos veciños. Iso non o vexo xusto. E que se faga, e que están elaborando, están avanzando, pero aquí non falaron con ningún grupo político. Iso é rechamante, tamén. Non falaron con ningún veciño, polo que vexo. Aquí tiveron reunións, pero como por aquí, e saiu. Eu creo que esas non son as actitudes correctas que hai que ter un Concello a hora de gobernar. Pero, bueno, cada un asuma as súas actuacións. E pola nosa banda, entendemos que é un plan necesario, que non que axuda ou contribuirá a analizar, a determinar os problemas, axudará a planificar mellor as obras e a tomar medidas concretas que eviten volver ás obras, volver a remendalas ou volver a refacelas sen ter que andar con incidentes e despois dicir, non, é que, claro, é que isto non nos sabíamos que iba a vir. Claro que non nos sabía. Claro que non nos sabía. As estacións meteorolóxicas que hai que mirar para Cabana, señor alcalde, son a da Coruña e a do Cis da Cabana. Esas son as estacións meteorolóxicas que temos de referencia. Foi as que miraron cando houve o accidente na praia. Están nos informes dos organismos supramunicipais. Iso é o que hai que mirar, nada máis. Moitas gracias. Mire, eu só facía referencia á estación meteorolóxica de Capela para poñer de manifesto que registrou o máximo volume de auga nun día neste ano. Nin indicaba que fora de referencia, nin indicaba nada máis que poñer de manifesto este dato para dar unha proba ou indicio máis
do cambio climático e dos fenómenos que vai presentando e de como eso pode afectar a comarca, o municipio, etc. Non quería con isto dicir nin que esa fora a única que mirásemos, nin que tivésemos que excluir as demais, nin moito menos. Eu, evidentemente, xa sei onde está a capela, a súa altitude e demais. Simplemente poñía de manifesto este dato a poñer sobre relevancia que o cambio climático pois, é unha realidade, está aí e presenta pois, fenómenos meteorolóxicos adversos cada vez máis extremos. Non era nada máis que eso. Neste sentido, é certo o que vostede di, non é solamente por atender a Endesa e outros, non. Evidentemente hai que facer ambas cousas e non son excluíntes. Faise todo, evidentemente. Tentamos facer ambos porque xa, evidentemente, que faz un, evidentemente, tes moita facilidade xa para poñerte a facer outro. Pero, se non falamos todavía, como vostede di, coa oposición, que o que me facía na súa referencia, é porque, evidentemente, gustanos sentarnos cunha proposta, con algo en riba da mesa, traer algo. É algo que este ben redactado, que teña sentido e que non presente, lóxicamente, erros. E será nese momento cando podamos sentarnos pois, nunha comisión de urbanismo ou pois, nesta mesa de seguimento e presentar algo. Pero non poderemos sentarnos sin antes non temos un traballo previo feito de campo que permita traer unha orde do día, que permita traer unha documentación a examinar e que permita ter unha conversa sobre o ali exposto coas distintas aportacións pois que, sin dúbida, os distintos grupos municipais do Concello de Cabana poden aportar. Pero non o podemos facer do aire. Eu xa lle indiquei na primeira intervención que estábamos neso, que estábamos non no primeiro paso, pero estás avanzando e todavía temos pendente pois, a consolidación da proposta. En ese sentido, non teña vostede ningunha dúbida de que falaremos para traelo, para consensualo, porque ademais este tipo de documentos, canto máis sexan expostos, canto máis xente participe deles, pois máis puntos de vista haberá e, polo tanto, máis aportacións do conxunto da cidadanía e do conxunto do Concello de Cabanas poderemos ter, e será eso o que faga un documento completo, sólido e que inclúa as distintas medidas que distintas persoas e sectores da veciñanza poderán aportar, porque evidentemente varios ollos sempre ven máis que dous, simplemente eso. E por último, para finalizar, eu quero lembrarlle que neste Concello, evidentemente estamos completamente de acordo en que hai que previr as inundacións. A este sentido, neste ano é patente os esforzos que está facendo o Concello de Cabanas para intentar manter as infraestructuras pluviais, arquetas e limpezas de ríos en orde para previr as inundacións. Concretamente, no rego, ali nas Modias, estás a facer unha limpeza. Mandouselle un escrito a Augas de Galicia que tamén fixo pola súa conta unha limpeza noutra parte dese rego máis arriba. Neste pasado día estaban en Entraleira facendo ali tamén outra limpeza. Fíxose unha limpeza completa das canalizacións, arquetas e rexistros de pluviais no entorno da praia da Madalena para favorecer, evidentemente, que non existan este tipo de asolagamentos. Fíxose tamén unha revisión do paso de vehículos por debaixo da vía do tren na estrada da entrada á praia para ter as bombas a punto, para ter os depósitos limpos, para telo revisado. E todo iso non se fixo o día seguinte dunha inundación, fíxose antes, nunha tarea de prevención. E tamén, recentemente, estábamos pois, valorando distintas opcións ali no Chao da Aldea polo problema que hai na intersección da estrada que vai a Mugardas coa carreteira ou a estrada da Deputación que ven de Laraxe, a DP 1502, ali nese codo tamén se estivo a valorar distintas opcións. Recentemente coñecimos que Infraestructuras da Xunta de Galicia elaborou un plan para mellorar as paradas de bus e concretamente nese punto pois ten pensado realizar unha actuación. Lle confirmo tamén, o Concello de Cabanas vai presentar alegacións a esa parada de bus concretamente porque afecta na esquina propiamente da beira rúa coa estrada
desa parada afecta ao chan e afecta ao que está debaixo, que evidentemente son as tuberías. Entonces vaise facer tamén unha alegación para poñer de manifesto a situación que ali está e para intentar que, evidentemente, a intervención pois inclúa xa o arranxo desa situación que temos aí. Pero somos perfectamente conscientes pois, da situación en Chao da Aldea, que se acaso é unha das que agora mesmo máis temos vixiantes, para finalizar, pois xa lle digo, levamos bastante limpeza e eu penso que é patente tanto con probas gráficas como calquer veciño de por ali cercano as limpezas que tanto no Concello de Cabanas como dende Augas de Galicia estás a facer nas recentes semanas para previr calquera tipo de inundación nos seguintes meses. Queda moito por facer, non o dubido, e, por suposto, estamos de acordo na súa moción, porque sempre unha comisión que permita a máis sectores da sociedade, a máis xente expoñer, valorar, falar, pois sempre vai ter un plan máis enriquecido e permitirá contemplar maiores contingencias no futuro. E, polo tanto, xa lle remito novamente que votaremos a favor. Sen máis intervención, procedemos, polo tanto, á votación, de acordo? Votos a favor da moción de urxencia do Grupo Somos Candidatura Veciñal, por unanimidade, queda, polo tanto, aprobada e non sei se había algunha outra moción máis. Nada. Pasamos, polo tanto, ao punto quinto, que é a dación de conta da renuncia acta da concelleira doña Vanessa Fontanrico, informa a secretaria. Neste Concello tivo entrada escrito de renuncia anticipado presentado pola concelleira Vanessa Fontanrico con data 20 de novembro de 2024, número de registro de entrada 1861 de mesma data, e no mesmo formalizase a súa renuncia voluntaria ao cargo que ocupa neste Concello dende que tomou posesión do mesmo con data 17 de xuño de 2023, en cumprimento dos artigos 9.4 do Real Decreto 2568/1986 do 26 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais e o artigo 182 da Lei Orgánica 5/1985 da 19 de xuño de réxime electoral xeral, así como a instrucción do 10 de xullo de 2003 da Xunta Electoral Central, dase conta da renuncia ao cargo da concelleira Vanessa Fontanrico, procedendo a comunicar dita toma de coñecemento á Xunta Electoral Central para que remita a credencial do seguinte na lista. Señora Fontán, desexa indicar algunhas palabras? Nada, agradecer aos traballadores e traballadoras do Concello e aos meus compañeiros toda esta aventura destes meses e que nos seguiremos vendo por aí e botarei unha man no que poida. Gracias. Intervención de algún membro? Señora Rodríguez. E, bueno, por parte do Grupo Socialista, pois tamén agradecer o traballo feito hasta agora no Concello e desexarlle pois moita sorte pois nas novas andaduras da súa vida. Nada máis. Señor Varela. Sí, nós tamén, en nome do BNG, agradecerlle o seu traballo e desexarlle moitos éxitos no persoal e no profesional. Señor Pesaldiño. Sí, agradecerlle os servizos prestados a este Concello e que lle vai ben na súa vida persoal. Nada máis. Moitas grazas e, por suposto, no nome do Grupo do Partido Popular, no meu persoal, eu penso que nos concelleiros e compañeros pois, reiterar o agradecemento que o resto do Pleno da Corporación pois, fai. Foi todo pois un privilexio poder contar contigo aquí no Concello. Dende logo que solo os que estamos aquí coñecemos todo o traballo que moitas veces hai detrás desto, tanto dun lado como outro, estar aquí implica pois moito traballo, implica moitas cousas. Vir implica tamén unha vontade de querer axudar e mellorar todo isto. De corazón agradecer pois os esforzos feitos, a valentía por vir, todo o traballo levado a cabo nestes meses e, como sempre, pois, de aquí algún día pois, non estaremos todos e seremos veciños e veciñas. Polo tanto, seguiremos vendo aquí sempre é un gusto pois, contar con xente de tan boa calidade que fai pois, desta veciñanza pois, unha veciñanza na que un ten a sorte de estar, a sorte de vivir e que, sen dúbida, é motivo de ser cuidado. Moitas gracias, señora Fontán, no nome do PP, no nome do Concello de Cabanas, no nome de toda a veciñanza. Moita sorte na vida e espero que nos vexamos en breves. Moitas grazas. Pasamos, polo tanto, ao seguinte punto, que serían os rogos e preguntas. Comenzamos polo señora Rodríguez. Moitas grazas. Bueno,
Esta é unha pregunta recurrente, pero bueno, pola mala xestión do seu goberno. Os veciños e veciñas de Cabanas nos vimos en ter que destinar cerca de 100.000 euros dos nosos impostos a cubrir unha subvención xa adxudicada para a curvición e renovación do pabellón de Lavandeira. Como todas podemos recordar, o Concello no seu goberno non cumpleu co prazo e a maiores empresa adxudicataria se lle incoou un expediente, un procedimento no que se procedía a imposición de penalidades por incumplimento nos requisitos na contratación da lei de contratos, requeríndolle que se fixera cargo de uns 50.000 euros restantes. O 18 de xaneiro, fai un ano, do comenzo do inicio deste expediente, queríamos saber cal é o resultado, o veredicto, se o hai. Sabemos que a pesar do Concello pagar xa unha gran parte, bueno, pero me canso de botar as mans á cabeza pensando que houve que aboar estes cartos, que non salía gratis a todos os veciños. O pabellón ten unha serie de defectos na execución da obra, como poden ser as dimensións dos canalóns, da cuberta, ou as goteiras. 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 Un dos motivos principais polo que nos pensamos en renovar a cuberta. Goteiras. Que están a facer para reparar estes erros? Moitas grazas pola súa pregunta. Respondendo na primeira parte, isto está no xulgado, non temos ningunha novidade pois, nos últimos meses, está pendente pois, de ter noticias. Reiteramos novamente que, ben, a obra foi a que foi, factores externos ao Concello, xa yo dixen en máis ocasións, e yo remito novamente, impediron evidentemente a súa finalización no prazo, a empresa incumpriu e por eso está no xulgado demandada pola metade do importe total da obra, e a día de hoxe, incluindo pois, días de choivas que houve recente, no pabellón non hai agora mesmo ningún tipo de goteira ni nada que deba ser examinado. De habelo, e se por suposto vostede derase conta de algo que os técnicos ou nós ali presencialmente non estiveramos a ver, por favor, poñalo en coñecemento, porque a obra, máis alá de estar no xulgado ou non, ten garantía e, polo tanto, a empresa debe facerse responsable de calquer tipo de anomalía que presente a cuberta. Foi comprobada moi fehacientemente, de feito, escolleuse incluso días con choiva bastante intensa para ir ali a ver como estaba aquelo, e a día de hoxe está perfecto. De haber algo, evidentemente a obra ten unha garantía, como todas as obras, a marxe do que teñamos no xulgado coa empresa. Bueno, me está dicindo que nunca houve goteiras no pabellón despois de realizar a obra. Que eu teña coñecemento, Hombre, non houve na pista ningún tipo de hombre, goteira. claro, vostede estaba moi ocupado aquel día no que nos invitou a todos os grupos, nós tuvemos a ben ir á visita institucional onde chegou o señor Diego Calvo ali a ver as obras, o coche e os coches e todo. Hombre, non sei como non se fijou, caía auga polas paredes, había goteiras e de feito o señor González me comunicou nese momento que a aparelladora deste Concello estaba facendo un informe para ver as deficiencias que había no tellado. Non me diga que non hai goteiras. Se arreglaron milagrosamente. Entón, se lle parece, esperaremos a que a aparelladora remate o informe e veremos a ver que di, cantas hai e canto achaca, que para iso é o persoal técnico que debe valorar este tipo de actuacións. Moi ben, moitas grazas. E non estaba enterado vostede. Non estaba neste momento enterado desa anomalía. Eu o que entendo é que foi por condensación, máis que por goteras. Bueno, seguinte pregunta. Vimos tamén que acabaron unha subvención para a mellora enerxética no pabellón, non? Aproveitaron para renovar os baños e as duchas. Todo renovado, novo, no que din que, bueno, favorece a accesibilidade. Entón, poden explicarnos como se favorece a accesibilidade tendo que sortear un escalón para entrar nos baños de 30 centímetros e acceder por unha porta de pouco máis de 70? Pode explicarnos por que nin siquiera fixeron un servicio adaptado? Véase dimensións, barras, medidas. Pode explicarnos por que minte o descarado publicitando a accesibilidade nesta obra
cando non existe ningún milímetro nela. Ningún milímetro. Bueno, sempre nos quedará para usar, en caso de evento, o servicio da antigua escola unitaria de Lavandeira, donde sí que nós sí fomos capaces de conseguir darlle accesibilidade a un cuarto de baño. Nos pode explicar isto? Sí, é moi sinxelo. Mire, a publicación indica que favorece ou avánzase na accesibilidade. Non que sexa un baño accesible que cumpra con todas as medidas legalmente establecidas. É dicir, os lavabos xa teñen unha altura, o chan permite facer as tarefas propias do baño dunha maneira máis cómoda, e nese sentido favorécese a accesibilidade. Pero iso non quere dicir que co metro na man, evidentemente, cúmplase as medidas. E por iso non se di que se dispón dun baño adaptado. A publicación non di en ningún momento que se dispoña dun baño adaptado. Indica que avánzase. Faltan máis cousas para facer para ter un baño completamente adaptado. Non é o caso. Indícase que avánzase, mellórase algo, non o suficiente. 0% de accesibilidade. Cero. En relación ao transporte público, sabemos que hai moitos veciños e veciñas que están a desplazarse en tren a diario dende o peadoiro do Areal, tanto estudantes, traballadores, etc. A parada ali no apeadoiro, bueno, non ten iluminación. Hai unha pequena garita que nin siquiera ten un banco para sentarse mentras se espera, vale? Queríamos preguntar se sabe vostede desta problemática, se ten pensado realizar algún trámite oportuno para solucionar este problema, e cando? Pero casi é un rogo, non? Pois sí, se o considera así, pois sería un rogo que tome as medidas oportunas para solucionar este problema de iluminación e o tema da espera ali que a xente poida estar esperando sentado. Os trámites que vostede considere necesario, trasladarlo a quen considere. Perfecto, pois tomamos nota deso para tomar as medidas oportunas. Seguinte. Sí. Vimos estes días en Farola sí, Farola non, desde Cabanas a Talaraxe, unha publicidade de unha tal ocasión. Como vostedes saben moi ben, pois xa tiveron unha denuncia en campaña electoral, a Xunta Electoral, por poñer publicidade do PP en mobiliario urbano. Sabe que hai unha ordenanza que proíbe poñer calquera publicidade en mobiliario urbano no Concello de Cabanas. En outros concellos, pois non, pero aquí hai unha ordenanza. Se puxeron en contacto vostedes ca empresa anunciadora para que o retirara e lle advertiron da posible sanción? Non lle podo indicar agora mesmo porque non teño coñecemento se nas labores de vixiancia propias dos servicios municipais pois xa fixeron esa labor ou non. Tería que preguntalo e yo indico. Bueno, volverei a preguntar no próximo pleno. En relación ao Parque de Areal, fai ano e medio que lles avisamos do estado da obra para a renovación do Parque do Areal e ano e medio despois, que pasou? Ano e medio. Non teñen interés en que o parque se ilumine, non teñen interés en que se renove a pista que o atravesa, non teñen interés en amañar os xogos existentes que, por certo, xa penso que non teñen por onde coller, que hai que poñer uns novos. Que pasa? Neste sentido, pois estivemos avanzando nas autorizacións que, como vostede saberá, quedaban pendentes desta obra. Estivemos a recibir algunha máis que quedaba. Non lle podo dicir agora mesmo se había unha ou xa ningunha pendente. E tamén falamos co redactor do proxecto, que indicou que esta obra, pois evidentemente que nos vemos ben, estamos completamente de acordo en facela, presenta o problema da actualización de precios, xa que é un proxecto anterior á guerra de Ucrania. Polo tanto, os precios están completamente desactualizados e, polo tanto, a obra agora mesmo, pois, tal e como está valorada, non é posible realizala. Dende o Concello de Cabanas queríamos, primeiro acabar
coas autorizacións, evidentemente, que é o primeiro punto, e logo tamén encargamos ao redactor do proxecto que, por favor, fixera pois unha valoración dos cambios nos custos que serían necesarios realizar para poder sentarnos e ver pois que podemos facer ao respecto. O encargo está feito ao redactor do proxecto, estamos á espera de que nos entregue o documento. Nos poden explicar que pasou e como se resolveu a inundación no Colexio Eladia Mariño fai uns días? Indicas. Debeuse a rotura dun latiguillo. Conócese que foi ou pola tarde ou ben de noite, botou toda a santa noite botando agua. Resolver, pues, simplemente se cerrou o latiguillo, parou de botar agua, achicamos, e era dase parte ao seguro que se encargarán dentro do colexio se encargará deso. Muchas grazas. Outra pregunta. Solicitouse o Obradoiro Ártabo Emprende 5? Non. Aí houve un problema, pois, nun concello, vamos decir, veciño, sen máis, que houve un papel que non presentou a tempo e, polo tanto, non foi posible por estar fora de prazo. Me está dicindo que non se solicitou porque un concello veciño presentou un papel fora de plazo. Vostede sabe que ese obradoiro era feito entre 3 concellos. Sí, sí, sí. Sí, Hai entendo, un entendo. concello concretamente que non somos nós, que tivo un problema pois cun papel que non foi presentado a tempo e debido a eso pois foi desestimada o obradoiro. Nós tiñamos todo en orden, se entende. Non, sí, nós temos todo en orden. Bueno, vale, outra pregunta. Vimos que o Concello publicitou a renovación e a creación de paradas de bus en varios municipios, como ben dixo vostede agora, de Cabanas a cargo da Xunta de Galicia, que, bueno, van a rozar, van ao rededor, van facer os novos refuxios, iluminación, informacións en paneis en braille, bueno, etcétera. Nos preguntamos se desde o Concello se vai instar a Xunta de Galicia, como así facíamos nós, cando nas frecuencias dos itinerarios entre outras parroquias, Laraxe está illado no referente a transporte público, por exemplo, ou é misión imposible ir de Cabanas a Ares en bus, imposible. É como decir, pois bueno, temos pratos de ouro, pero non temos nada que poñer neles. Se vai instar a Xunta, se vai a promover o transporte público desde o Concello. Sí, nese sentido, bueno, aclarar únicamente que a publicidade por parte do Concello de Cabanas é únicamente para que a veciñanza coñeza a exposición pública deste proxecto, sexa sabido por todos e aqueles que así o consideren fagan as alegacións oportunas desta cuestión. Únicamente, pois eso, que o sepan para facer as alegacións, que cada un faga a alegación que queira. Con respecto, aclaro tamén novamente, como xa dixemos nun anterior punto deste pleno, que o Concello de Cabanas pois, presentará concretamente pois, un ano pola parada de Chao da Aldea. Con respecto ás queixas dos buses, pois sí, efectivamente, de feito, cando me reunín coa delegada da Xunta na comarca, pois foi unha das cousas que xa lles puxen, que non estamos de acordo, somos conscientes dos problemas que teñen os veciños en plena estrada xeral para moverse, a nós eso non nos gusta, e iso había que cambiarlo. Temos tamén un borrador para enviar a Xunta de Galicia manifestando este tipo de cuestións. Sí, a miña intención é lóxicamente enviálo porque é un problema patente, un problema que xa manifestamos por outras canles ou en persoa e queremos insistir porque non estamos de acordo. Que sabemos do muro que caeu ali en Pau da Guía, que agora se lle puxo ali un cierre encima da acera? Sabemos algo máis? Vai quedar así? Que sabemos? Que se vai a facer? De quen é? Esa é pregunta recurrente no pleno. Imos ver.
O vallado foi posto polo Concello de Cabanas nunha tarefa de prevención, evidentemente, para evitar calquera tipo de accidente ou incidente que tivera lugar aí. Como xa dixemos en anteriores plenos, a información que dispoñemos no Concello de Cabanas era que esa parcela e, polo tanto, o seu peche formaba parte da demarcación de estradas, deste caso, que está ubicada en Coruña. Temos tamén coñecemento dende fai algunhas semanas, non lle podo precisar 3-4 semanas máis ou menos, que a demarcación de estradas notificou un cambio ao catastro para alterar ou poñer o mapa e as titularidades desa parcela de forma correcta, xa que parece ser que no catastro viña máis porcentaxe de terreo para a demarcación de estradas do que realmente era. Estamos, lóxicamente, á espera de que o catastro finalice esta modificación e podamos ver pois, en que queda, porque é certo que adiantaron esa nova, pero non indicaron nin precisaron exactamente como estaba ou como ia quedar. Estamos á espera deste tipo de trámite que finalizará, ou penso que xa o fixo, as alegacións no catastro se nadie as presentou ao cambio e cando este en firme o cambio realizado, pois volveremos a continuar na liña. Moi ben. Que problema houbo o xoves pasado dende Cabanas a Laraxe no alumeado público? Como se solucionou? Quen o solucionou? Pois apagou. Si, por tramos, o xoves pasado, dende a parroquia de Cabanas á parroquia de Laraxe, toda ao largo da carretera xeral. En dúas zonas, sí, simplemente. Só saltou o diferencial. Houve un salto de corriente, non máis. Non... Vale. E quen o amañou? Quen o amañou? Pero moi, naturalmente, quen leva o mantemento. Vale, moitas grazas. Me queda a última pregunta. Pregunta polas obras de saneamento de augas de Galicia na Praia da Madalena. Non vemos movimentos, poucos. Nos poden explicar como está ese asunto? Algún debeu de ver porque dende o último pleno ata hoxe a estrada está pintada. É certo que a min personalmente tampouco nego, gustaríame máis velocidade, non llo vou negar. A estrada está pintada, sabemos que teñen que realizar agora a retirada da area pois reutilizándola e vendo demais. Sabemos que xa teñen o acordo Augas de Galicia coa demarcación coa demarcación de costas. Na última conversa, preguntando nos avances a Augas de Galicia, me indicaron que este ano iban a comenzar coa area a facer a súa retirada. Nada máis, moitas grazas. Señor Feal, nada. BNG, señor Varela, por favor. Sí, moitas grazas. Queríamos empezar por unha pregunta, saber se o Concello de Cabanas renunciou á subvención de 148.000 euros conseguida no anterior mandato para a digitalización e mellora da accesibilidade no Camiño Inglés. Gústame que me faga esa pregunta. Voullo decir claramente, o Concello de Cabanas non renunciou a esa subvención en contra do que algunha publicación fixo, do que algún periódico dixo, etcétera, etcétera. O Concello de Cabanas non renunciou a ningunha subvención na que está vostede a falar. O que sí lle podo decir para ir avanzando, xa yo digo, é que dende os concellos afectados fíxose unha consulta en conxunto cos demais concellos a entidade que leva a subvención acerca da viabilidade deste proxecto ou desta subvención unha vez que os concellos que se deron de baixa foron o de Neda e o de Ferrol. En este sentido, os xestores da subvención indicaron que ao non acadar, isto foi cousa da semana pasada, ao non acadar un importe mínimo do 60% da subvención por non contar con estes dous concellos, a subvención non pode ser levada a cabo. Estamos pendentes de que non lo remitan polos cauces oficiais para que nos quedenos a constancia de facelo. Pero o Concello de Cabanas non renunciou. Moi ben, moitas grazas. Alédome que non renuncie.
porque, bueno, esa sería outra subvención máis a que renuncian. A respecto desta polémica, díxose neses días que houbo varias reunións de secretarios e secretarias do Concello. A nós nos gustaría saber si certamente houbo esas xuntanzas e se a habilitada nacional deste Concello pues, participou nalgúna xuntanza para abordar este tema. Houbo esas xuntanzas e participouse desde este Concello nesas xuntanzas. Participou a habilitada nacional? Sí. De acordo. Moi ben. Na zona da propiedade do Pino, levouse a cabo algunha actuación urbanística con esa construción? Esa propiedade ten agora mesmo un informe patrimonial, ten xa tamén un sectorial máis de estradas, se non lembro mal, e estaba pendente dun estudio de impacto paisaxístico. Fálolle de memoria. Unha vez solventada esa cuestión, pois xa contaría con todos os preceptivos cuestións para poñer en marcha a mellora ou reforma que estiman. Non sendo así, a que se debe a eliminación das barreiras de seguridade? Porque agora mesmo pódese pasar por ali, pola beirarrúa, que sigue na mesma situación precaria, con trozos do tellado a piques de caer sobre a beirarrúa. Por que se eliminou esas barreiras? Retiraron os propios usuarios, a xente que aparca ali. Desde o Concello non se retirou nada. De feito, colocáronse como 3 veces xa. Bueno, están situadas contra a parede do edificio desde hai varias semanas. Eu entendo que si entenden que a xente as retira para aparcar, pois terán que poñer un balizado pois asegurado ao chan para que evitar que a xente o faga. Propietario. E obrigaron ao propietario que faga iso. Notificaron ao propietario para que o fixera? Naturalmente que se falou con el. Por escrito? Moi ben, pediremos acceso a esa notificación que lle fixeron. Ben, no camiño das Cádivas hai un punto no que se desprendeu unha baranda que foi sinalada con cinta. Polo que se pode ver, hai certo risco de desprendemento do camiño. Que teñen pensado facer nese punto? Eso xa está en trámites para facer. Estamos agora á espera dun estudio xeotécnico e outro topográfico, perdón. Unha situación similar témola no camiño das Modias, especialmente na entrada, que xa temos comentado aquí, tamén na varanda de madeira que está próxima ao Muiño de Cabalo. Non sei que actuacións teñen previsto realizar nese camiño, porque a situación cada día é máis preocupante. Sí, bueno, era previsto, todavía o miramos a semana esta, o luns, tanto estivemos ali mirando se efectivamente vai haber que facer outro trozo de escollera ali tamén. Porque precisamente Barreus é onde... E manexan algún prazo para facelo? Estamos en trámites, o prazo naturalmente canto antes se poida. Moi ben. Nos pode indicar o prazo de execución da obra de mellora e ampliación do parque infantil do punto de atención á infancia do Pai? Non lle podo precisar agora as datas de memoria, evidentemente. Pero Digo yo, o 31 de outubro de 2024. Nos poden indicar a data na que se asinou a acta de recepción desa obra? xa lle digo que non lle podo indicar de memoria as datas. Tamén lle digo eu, ten aí nos decretos, o 15 de novembro deste 2024. Nos pode indicar os motivos que expuxo a secretaria municipal no reparo suspensivo para facer ese pago á empresa adxudicataria? Non lle podo dar ese dato se non teño a documentación diante. Se fixera a pregunta por escrito con anterioridade, pois tería aquí a documentación para falarle de... A documentación é parte deste pleno, que son decretos de alcaldía. Debería de telos. Correcto. Aquí. Non os ten. Moi ben. Vostede, lembro yo, aprobou a factura ese mesmo día, 15 de novembro deste 2024. Non sei se nos pode indicar se ese día, cando vostede aprobou a factura, as obras estaban rematadas. Debemos empezar por explicar que é un contrato de suministro. Que é o Estaba rematado o suministro? Estaba suministrado o suministro. Pregúntolle a vostede. A min eu entender, estaban suministrados. Home, non fai falta ser moi avispado. Unha persoa que vaya pola zona do Pai pode ver que non foron suministrados os xogos. De feito, os xogos que trouxeron non eran válidos para crianzas de menos de 3 anos. Entón, non sei se nos poden aclarar que pasou aí.
Na redacción do proxecto orixinal incluíuse unha serie de xogos que non, bueno, nun primeiro momento no proxecto estaban ben, logo estimouse mellor facer un cambio, e neste sentido pois existe un informe técnico que xustifica o cambio dos xogos, co cal pois non hai nada máis que cambiar un polo outro, informe técnico xustificando o cambio, e sen máis. E nos poden indicar se teñen eses xogos en propiedade do Concello onde están, porque se non están colocados no PAI, onde os agochan. Lóxicamente, se lle digo que o suministro foi dado, evidentemente están. Consta algún acta de recepción dese suministro? Xa é a que se presentou na subvención da que vostede está falando. Sabe que vostede a súa credibilidade xa está moi posta en tela de xuicio e nos parece que por evitar unha situación semellante á perda da subvención do pabillón de la bandeira pola súa incapacidade para xestionar unha subvención, parécenos que aquí xustificaron a recepción de un material que non foi suministrado ao Concello. Dígame se non é así, dígame onde están. Amose probas desa recepción do material para poderlle creer, porque a súa palabra agora mesmo non vale nada. Se a miña palabra non vale nada, que sentido ten que eu lle responda algo? Se non lle vale de nada. É que se non están os xogos me parece un pouco surrealista. Pediremos acceso novamente a ese expediente. Ben, vimos de coñecer tamén neste pleno a renuncia da concelleira de Cultura, o que deixa o goberno municipal, pois, polo menos ata o próximo pleno, cunha persoa menos. Tamén sabemos que a partir da próxima semana o Concello non terá na parte técnica pois a animadora cultural que viña centralizando pois prácticamente todo o traballo das áreas de cultura e deporte. Gustaríanos saber quen vai asumir as competencias que viña ostentando a concelleira Fontán ata que, bueno, haxa unha nova concelleira ou concelleiro por parte do Partido Popular. O cambio de concelleiro vai ser inmediato, é un asunto do Grupo Municipal Popular e lle responderemos no momento no que consideremos oportuno facer o nomeamento. Respecto á animadora cultural e deportiva, farase un chamamento para que entre unha persoa a facer as súas tarefas e tamén será na maior brevidade posible. E xa saben quen vai asumir na parte técnica ese traballo que viña facendo a animadora cultural? Non, hai que facer o chamamento para que veña outra persoa. Non lle podo adiantar o nome mentras isto non este pois resolto, evidentemente. E que prazos manexan? Porque, bueno, hai preocupación nas entidades veciñais porque xusto coincide pois coa xustificación das subvencións, por exemplo. Entón, bueno, gustaríanos saber quen vai asumir os traballos mentras non se cubra esa praza. Os traballos serán feitos en tempo, que é o importante, e evidentemente pois xa hemos falado tamén no Concello para tentar botar unha man e que non haya ningún tipo de problema nin coas subvencións veciñais nin con as distintas tarefas que levaban desempeñando tanto unha persoa como outra. Nese sentido, unha mensaxe de tranquilidade, vai ser todo xustificado e feito en tempo en forma. Teñen pensado continuar coa actividade do club de lectura, por exemplo, que estaba xestionando esta persoa? Sí, totalmente. Moi ben, de acordo. En relación ás obras da Ponte de Pedra, vimos que volveu a haber movimento, que se colocaron os peches. Nun anterior pleno vostede dixo que simplemente pois, había como unha oficina técnica aquí. Estes días pois, estuveron colocando conos, apareceu maquinaria na ponte. Que información nos pode dar sobre esas actuacións? Oficial non temos ningunha información. Do que vamos vendo e comentando e demais, están a facer pois a segunda fase das probas que fixeron na primeira parte en principios deste ano. A diferencia é que neste caso pois a fan nun lateral da estrada e polo tanto non ten afectación ao tráfico. Parece ser pois eso, a proba de perforar ata abaixo a bastante profundidade e así poder facer unha cata do extracto, terra, pedras e demais para facer e acabar de facer os estudios que teñen que rematar antes do inicio das obras. É o que lle podo dicir porque non temos máis información. Só por aclarar, esta resposta está en base a suposicións que ten vostede por observación, como podemos ter calquera veciña ou veciño deste Concello que vexa ali movimento e que coñeza un pouco o proxecto, ou puxos en contacto vostede con algunha entidade pois, coa demarcación de estradas ou coa delegación do goberno para ter información fiable?
Coa demarcación de estradas, se ven a comunicación, como lle digo, foi verbal e, polo tanto, pois non oficial, pero a demarcación de estradas con quen puxenme en contacto e indicoume. Rogaríalle que para futuras intervencións en temas desta, bueno, importancia, as comunicacións con estas entidades pois sexan por escrito, porque, bueno, vese que en palabra pois non temos tampouco unha resposta moi concreta. E xa para ir rematando, porque varias das preguntas que tiran anotadas pois xa fixo a compañeira do Partido Socialista por non repetilas. Unha última pregunta sobre eses problemas que hubo durante varias xornadas nunha zona do Paseo da Madalena, cunha rotura de auga que estuvo ali ocupando os traballadores bastantes días. Si nos poden aclarar que pasou, se quedou solucionado ese incidente. Se refere donde a Solana? Sí, na zona. Sí, hai algunha rotura simplemente. É que non houve... Como? Non entendo. Debido, pois, a que rompeu a tubería ou rompeu unha peza ou algo. Non... Bueno, o que pasa é que estuvo varios días esa zona, na zona do Labora, me refiro. Iso xa foi cousa da empresa que foi a subsanar, eu non lle podo dicir máis. No momento que o primeiro aviso nos avisamos, a partir de aí, cando a empresa pode facer ou non sei, os tempos manexenos eles, non... Nos apuramos todos os que podemos, pero... Moi ben, moitas grazas. Seguinte, señora González. Teño un par de preguntas e un rogo. En canto a bueno, o pabellón de Lavandeira, que xa preguntou a compañeira do PSOE, indicar que aparte do tema das goteiras, que non era condensación, era o canalón, que non é suficiente, non era condensación, corría auga polas paredes. Podemos comprobar que tanto o mobiliario como as pezas dos vestiarios non son novas. Se reutilizaron. Entón, bueno, no pleno extraordinario que houbo, vimos aí nunha das modificacións de crédito que iban unha partida destinada ao pabellón de Lavandeira. Si non se fixo un pabellón accesible, si non se... o único que se reformou, o sea, se puxo foi unha caldeira que foi por subvención, non se fixo prácticamente ningunha renovación. Nos gustaría saber, claro, para que foron entonces esas modificacións de crédito realmente, porque non serían para pagar a subvención que perdeu. En vez de non anuncie tanto a bombo e platillo que renova uns vestiarios dun pabellón que está moi ben, que era moi necesario, pero non anuncie tanto as cousas a bombo e platillo, porque só hai que ir por ali para ver que tanto os váteres como os lavabos, bueno, creo que as duchas sí que as alcachofas eran novas, pero porque igual estaban xa tan oxidadas que non se poideron recauchutar, porque hasta as perchas oxidadas pintaron por enriba de madeira. Bueno, entonces nos gustaría que, se non é agora mesmo, se non é para o próximo pleno, se poderían explicar exactamente para que investimento económico exacto se fixo na modificación dos vestiarios de Lavandeira. En resposta á súa cuestión, que evidentemente pois será respondida, sí, lle traemos as cifras exactas no vindeiro pleno. Sí que lle podo indicar que efectivamente pois o mobiliario, sí, o mobiliario concretamente que os bancos dos vestiarios, logo tamén é o lavabo e o inodoro, evidentemente, reutilizouse dos anteriores vestuarios para estes. O resto non, é dicir, as paredes foron feitas novas, conta cun novo teito de pladur desmontable novo, conta con iluminación LED,
instalación eléctrica nova, alumiado de emerxencia novo, o chan conta cunha impermeabilización e un sumidoiro no centro para permitir un lavado completo do tal, ten aerotermia coas unidades, fíxose tamén algunha modificación na sala da aerotermia para poñer a instalación eléctrica e demais, anulouse o que xa non funcionaba, evidentemente, o panel que quentaba a auga coa luz do sol, o panel fotovoltaico, iso fíxose, evidentemente, con esta subvención. Houbo cambio de ventás por unhas con rotura de puente térmico e doble cristal, sen máis, é dicir, é certo que o banco é o mesmo, e o inodoro e o lavador, pero o resto non. Entón, bueno, sí que houve actuacións aí. Eu penso que evidentemente non hai máis que ir a ver o baño, porque evidentemente está moito mellor do que estaba antes. Todo evidentemente tamén é mellorable, é susceptible de continuar mellorando pois, nos seguintes anos, lóxicamente, pero eso non indica que non sexa unha mellora importante e que calquera veciño ou veciña que pase por ali pois o ten patente ante a vista. Dito cal, lle traeremos as cifras da tal, ou se queres ya remitimos próximamente Por escrito. para Castella. Claro, que quereríamos saber se no proxecto non viña ese mobiliario todo como que se iba a poñer novo. Non, se non tiña que ser posto porque evidentemente habría un problema. Ben, a seguinte pregunta é sobre que, bueno, no anterior pleno comentou vostede que no mes de outubro ia a convocar as mesas para o tema do acordo regulador. Estamos a 27 de novembro. Ten pensado vostede se reunir cos representantes dos traballadores para ir avanzando estes aspectos? De feito, xa esperaba esta pregunta, xa yo vou dicir directamente. Xa está. Miren, non convocamos todavía a mesa porque estivemos a falar con os representantes sindicais nunha conversación na que, como vostedes chaman, é máis de tipo informal, e quedamos a facer a mesa de negociación unha vez tiveramos pois o informe económico, por exemplo, pois da RPT pois feito para poder ver pois cal era as posibilidades que tiñamos, non? E a partir de aí poder falalo. Quedamos neso, pois concretamente pois co da CIGA pois eu tiven xa unha reunión para logo facer pois a propia mesa que sería a reunión oficial, non? Pero como xa lle dixen noutras partes deste pleno, primeiro hai que ter algo que traer en riba da mesa, unha proposta con información consensuada, e para iso primeiro tamén hai un traballo previo. Tivemos esa reunión, quedamos neso, eu espero convocala en breves. Tamén a este respecto, falando do persoal, pois, como vostede saberá nos distintos resolucións da alcaldía que poido ver, está xa rematando a estabilización do persoal do Concello de Cabanas, remata antes do 31 de decembro, remata a tempo, remata ben, estamos contentos por este éxito que, bueno, era importante, que eu creo que máis alá de que todas as entidades deste caso do país teñen que facelo, pois de poder finalmente finalizado e levado a cabo. Remítome novamente a ruta que lle indiquei en anteriores ocasións de primeiro estabilización, logo acordo regulador, logo tal. Non significa que non vayamos traballando noutros aspectos, pero que ordear os obxectivos e traballar dunha maneira ordenada pois tamén permite pois concretar e poder avanzar máis rápido na consecución das distintas metas que temos. Bueno, logo xa por último, non sei se unha pregunta, un rogo, bueno, igual máis ben un rogo. O alumnado que acudimos ás actividades do Concello, nas cales me inclúo, porque acudo da alumna a unha actividade do Concello, na área da Veiga non temos nin a posibilidade de ir ao servizo. O sea, a ver, a posibilidade a temos que se lle dá unha chave ao monitor para que abra a porta, pero esos servizos están, bueno, si queres lle enseño unha foto.
están totalmente inutilizables. Inutilizables solo por unha cuestión de limpeza, porque os vestiarios con unhas mínimas intervencións sobre eles servirían perfectamente para usar. Cando rematamos as actividades non podemos nin cambiarnos, nin lavarnos, é dicir, a día de hoxe non se pode nin utilizar ese baño por cuestións hixiénicas, por cuestións hixiénicas. Entón, bueno, tendo en conta que supoño que é un área que está incluída no rexistro da Xunta e que cumple con todas as características que ten que cumplir para constar nese rexistro, segundo o artigo 83 da Lei de Deporte de Galiza, vale? As instalacións que se utilicen tanto pola veciñanza ou que se aluguen ou que tal, teñen que cumplir con os requisitos mínimos de seguridade, de hixiene, de intervencións. Igualmente se regula tanto no Código Técnico de Edificación como no de espectáculos e de espectáculos públicos e actividades recreativas, creo que se chama así, se regula que teñen que existir esos medios. Os medios existen. Por que non o poñen a funcionar? Eu creo que como calquera veciño ou veciña que pagamos a nosa cuota, sea moita, pouca, regular ou o que queiramos discutir, en eso non vou a entrar, pero que pagamos as nosas cuotas por ir a unha actividade, teremos dereito a poder darnos unha ducha ou simplemente ir ao servizo. Entonces, non sei se rogo, é unha pregunta para que me conteste si cree que como veciños e usuarios dunha actividade do Concello non temos que ter ese dereito e un rogo para que teñen unhas instalacións, póñanas en funcionamento. É cuestión de limpeza e encender un calderín, non me parece tan complicado. Para min é un rogo, se lle parece o tomo así e tomamos nota evidentemente para poñernos na disposición de poñer eses vestiarios, eses aseos nun estado óptimo para o seu uso. Non llevo a andar con voltas. Teñen que estar así, teñen que estar usables, teñen que estar en disposición de ser feitos, teñen que estar a disposición das actividades e miraremos de leválo a cabo sen máis. Creo que era a derradeira, verdade? A derradeira pregunta, sí, señor Pérez Sardiña, adiante. Era ese. Ben, bo día a todos e a todas. Outra vez. Imos ver. Data, bueno, coñecido o 17 de xullo pasado, da que este texto chega en setembro, chegou con posterioridade, con posterioridade o 23 de setembro, foi publicado aínda despois no Boletín Oficial do Congreso dos Deputados. Di literalmente fomentos sobre as obras da ponte. Las obras de rehabilitación y minimización del puente de la Nacional 651 entre Pontedeume y Cabanas, a Coruña, se encuentran en ejecución. A vista está. Se han realizado trabajos previos a la ejecución de las cimentaciones que proseguirán tras el periodo estival a efectos de minimizar las afecciones al tráfico.
Con posterioridad serán ejecutadas las obras de acuerdo con el programa de trabajos. Publicado no Boletín Oficial do Congreso de Deputados. Información de fomento. Estamos setembro, outubro, novembro, e os únicos que pasaron por aí foron algúns camións destes de Permui, que non sei que facían aí, e os bombeiros de Mugardos. Os bombeiros de Mugardos que saben que tiveron que facer unha actuación porque caeron bueno, que son os valados eses que están aí, as reixas esas, e tiveron que vir os bombeiros, porque aí obreiros, como se pode ver, non hai. Pero en calquera caso, nesta resposta do goberno, pero temos que preguntar ao goberno local, porque evidentemente son os responsables de tramitar calquera proposta ou calquera cuestión relativa ao que, bueno, o que fixemos aquí neste pleno, que debatemos neste pleno, e sobre o que se lle preguntaba tamén ao goberno do Estado, que non tivo nada que decir. O Concello de Cabanas existe? Nalgún lado, pregunto. Fora daqui, existe. Cando se fixo esta pregunta, o goberno do Estado xa había un acordo desta corporación para pedir alternativas. Ese acordo chegou a algún lado? Eu vexo aquí que non. A miña pregunta é, poden dar unha explicación de que están facendo en relación ás obras da ponte? Miren, se rematou coa pregunta. Sí, esa é a pregunta, que están facendo? Nos, Porque se este pleno acorda unha cousa, non chega onde ten que chegar, contestan, e además pregúntase expresamente polo que se aprobou neste pleno. E resulta que non teñen absolutamente nada que decir, nada. Ni siquiera decir, acusamos un recibido ao Concello de Cabanas sobre este asunto. Iso poden decir perfectamente, é o habitual. neste caso, como xe digo, pues, non fixeron ninguna comunicación. Eu llo remitín, evidentemente, nunha destas conversas que tiven coa demarcación. Sí, tamén lle pregunto, mira, recibiron isto, que sepa, de que dentro do Concello de Cabanas vemos ben esta opción, me parece que a vía de falar tampouco está mal, eu entendo que as conversas oficiais son por escrito, pero iso non significa que non deba terse tamén unhas reunións e conversas que evidentemente non son excluintes. En ese sentido, delle traslado do acordado, evidentemente, pero dixeron evidentemente que o estudarían e que verían a ver e que, bueno, que lóxicamente, pois logo eles farían o que estimasen oportuno. Aí quedou. As súas conversas, exclúen os acordos deste pleno. As súas conversas exclúen os acordos deste pleno. Acabámoslo de coller nas berzas, nas patacas, e xa non se saben máis onde máis. Co carrito dos helados, se fai falta. Conversas, en serio. Entonces, aquí que fixemos? Pregúntolle. Que fai un pleno da corporación se non é expresar a vontade dos representantes dos veciños? Que é pleno da corporación para vostede? Conversas. Pregunto. Non, o pleno da corporación é o que vostede di, a vontade dos veciños e de veciñas. E o meu deber é trasladalo. O seu deber é trasladalo a través dunha reunión, pode ser formal, informal, descoñecida, porque esta corporación non informou absolutamente de nada, está dicindo agora porque se ve nun brete, para escapar, claro, evidentemente, pero oficialmente o Ministerio de Fomento non recibiu nada deste Concello. Nada. Por lo tanto, está excluindo os acordos formais, despois dun debate, despois de consideracións, de emendas, que esa moción non foi tal cal como se presentou. Está dicindo claramente que esa moción non se remitiu a un organismo que tiña que despois responder
sobre ese asunto é que non responde porque, claro, evidentemente non ten nada que responder. De que se fala? Non se falou con ninguén. Como se non falara con ninguén. Porque efectos reais, esta é a realidade. Administrativa, de execución da obra e de todo. Estamos así. Vostede dixo, cando presentamos aquela moción, que as obras ian comezar inmediatamente despois do verán, non? O que fixeron despois do verán, o resumo yo moi rapidamente, cerraron as portas da zona daquela de aparcadoiro, puñeron sinalización e acabouse. Despois estarán cas súas, supoño que estarán cos estudos técnicos, iso xa non, como non temos información oficial, temos que facer presuposicións. O Concello vai enviar por rexistro de saída os seus acordos a quen corresponde? Pregunto. Non teña ninguna dúbida de que sí. Entón, quere dicir que non nos mandou. O cal non é excluinte de que eu non lle faga exposición tamén en persoa. Perdoe, o que está claro é que exclúe os acordos do Pleno. Eu non lle dixen que non falara. Vostede acabame de decir que non mandou os acordos deste Pleno. Que é unha cousa diferente. Eu non lle dixen que non falara, Dixenlle claramente por que non manda os acordos do Pleno. A quen ten que mandalos? Mire, eu vou comprobar exactamente o estado dese envío, se é que houve algún erro e non se enviou. Hei de comprobar. Que se enviou e todas esas esas cousas. enviou, e demais, non teña vostede ninguna dúbida. Unha vez comprobado, dareille traslado do seu estado. Se foi enviado, listo. E se non foi enviado, dareille traslado deso e procedemos por suposto ao seu envío, porque como vostede ben di, o Pleno ten a vontade da veciñanza do Concello de Aganas e esa ha de ser trasladada ao resto de administracións públicas. Ben. Mira, cuestión... Comentou antes no debate sobre o tema das inundacións que o Piñeral estaba resolto, non? Iso foi o que comentou vostede, o tema do Piñeral, bueno, que se estaba resolvendo, que se iba a facer. A vostede, despois das últimas choivas que houve, que tamén algunhas este domingo foron torrenciais en algún momento, pero moi breves, non? A vostedes parecelle lóxico que despois da actuación que fixeron, da fozada que fixeron na parte que supostamente vai ir para Aparcadoiro, no Piñeiral, está contra a vía do tren, a vostede parece presentable que haxa unha lagoa despois das obras feitas ali? Porque na parte que está contra a vía do tren continúa a haber un asalogamento importante desa zona. Importante non. Seguinte, é dicir, antes había un pouco, que, bueno, que ia correndo por un lado e para outro, sumías e tal, vale. Pero agora mesmo é unha superficie moito maior asolagada polo mal que fixeron a nivelación desa zona. É dicir, ali actuouse, ali fixeron, bueno, remexeron, utilizárono como sitio de depósito de materiais, de todo tipo, despois a continuación botaron a area, a ver, e tal como deixaron, evidentemente, neste momento, ten máis capacidade de reter a auga, porque parece ser que o piso que puxeron por arriba non filtra. E a auga queda en grandes balsas nesa zona. Vostede está contento con esa actuación? Reclamoulle á empresa que amañen esa situación? Que empeoraron? Mire, para facer a reclamación, primeiro debe constatarse en papel, como vostede ben indica, que pasa, onde pasa e cando pasa. Ali, evidentemente, como vostede tamén ben indica, xa había asolagamentos. A lo mellor, en menor medida, como vostede di. Por un lado, temos a vía do tren, que é máis elevada. E polo outro lado está a estrada, que aínda que a fixeran de novo, ten a mesma inclinación e a mesma altura que a anterior estrada. O punto máis baixo é o aparcadoiro. Evidentemente que para ali ia auga. Eu paso de maneira frecuente por ali e levo vendo auga toda a miña vida.
Non hai ningún problema vale, en facer a comprobación, sobre todo agora, que estamos nos meses de inverno, que van comenzar as choivas, e ver se efectivamente pois, existe ese maior asolagamento. En ese caso, podremos facerlle as reclamacións pertinentes. Como lle digo, tamén eles neste sentido pois ainda teñen algunha actuación que hacer, como é o da area e demais, e polo tanto non é que estén moi lonxe. Se hai que facelo, se lle fai, e eu persoalmente irei a comprobar o problema que vostede pon de manifesto. Home, non é que teña que poñer de manifesto, senón que está á vista. Está á vista que antes salía solagas aproximadamente entre 5 ou 6 árbores. Porque eu tamén pasaba por ali, por desgraza, para vostede, esa era a situación. 5, 6 árbores. Actualmente, alágase a superficie de 20. Cuadruplicaron o alagamento. Que están esperando? Que cae todo nunha pila? E iso é debido a que os chan actuaron sobre o chan, compactárono, e agora, evidentemente, hai máis superficie, ampliouse moito a superficie de alagamento. E que pasar por ali e non velo, e non dicir, ben, pero isto antes era así e agora de outra maneira. Que pasa aquí? Quen fixo o qué? Neste caso foi a empresa que estivo traballando aí, vostede que non actuou no seu momento, que lle pareceu todo ben e tirou para adiante, que, bueno, en principio ian volver despois das vacacións. Ian volver. Estamos no mes de novembro e ainda apareceron así de escapadillo outro día. Simplemente porque había pleno. Que me parece moi ben. Agora xa veñen o Nadal, mes de decembro. Eu creo que no mes de decembro a construcción ten vacacións, verdade? Entón, cando van traballar? Van traballar agora, van facelo con todo 20 días, 15 días, ou unha semana, entre a ponte unha cousa e outra, xa quedan 2 semanas. E a construcción despois está de vacacións. O sea, metade do mes de decembro é inhábil. Mais da metade, 3/4 partes. Entón, que me conta? Cando van facer iso? Van esperar a que remate o inverno? Suxírolle que non, Suxírolle que non. E que o solucionen. Porque iso está á vista. Non se preocupe que non será a tan longo prazo, nin moito menos. Sobre o tema das inundacións, tamén nos comentou o tema de que van alegar o tema da marquesiña que está ali bueno, que van poñer, supostamente, unha marquesiña para autobuses que non pasan. Que cando se poñen marquesiñas, por lo menos que pasen autobuses. Pero que temos a desgraza de que o recorte de servicios foi brutal, e máis nesa liña, non? E comentou que, bueno, que hai servicios efectivamente municipais debaixo desa marquesiña, que está prevista pola Xunta, non? Que teñen que expropiar, bueno, aí seguramente haberá que facer moito, iso ainda vai levar tempo. En calquera caso, como vexo que teñen un problema co codo, o problema non é no codo. O problema, xa lo dixen aquí, é no río. Porque entre o codo e o río hai unha sección de tubería bastante grande, ampliada. Entón, eu non sei o que queren remexer ali, pero o problema non está aí por se non queren repetir actuacións. Eu que lles digo? Entre o codo e o río hai unha sección de tubería que se incrementou no seu día. E do río para lá é unha sección menor. Entón, a mellor, o que nos vamos a alegar é que fagan a rotonda no adro da igrexa. Bueno, no adro, na parte que está pegada ao río. Ali ao lado da Casa do Reitoral, que ali é un espacio precioso. E a ver se poden repoñer ali tamén as tuberías. Iso é a alegación que imos facer nós. Agardos que se sumen. Por suposto, xa lle dixen, canta maior alegacións e máis escrutinio da xente
por suposto, da corporación local teñan os proxectos, máis completos serán e máis cuestións incluirán, que é do que se trata ao final. Sí, pero bueno, despois fan caso ou non fan caso, ou fan caso o que lles parece a vostedes tamén. Tal e como lles comentaba tamén sobre o tema das inundacións, na obra do Someiro facían falta facer unhas dalas pola parte de arriba. Sabes que son unhas dalas, non? Que son os cortes de auga nas pistas, nas carreteras, non? Nos camiños. Para que? Para que a cantidade de auga se vaya reducindo e non entre toda xunta, porque agora mesmo, tal e como deixaron o camiño ali, aquí está moi ben, gústame así a presentación, pero teñese que dar de conta de que por ali baixa a auga da serra. E como pasa en Xicos, como pasa en Cerdeiras, e como pasa noutros lados desa zona, aí a auga baixa con moita forza se hai choivas de entidade. Entón, esa parte non a fixeron a pesar que lles dixen que atenderan as recollidas de augas. Recollidas de augas non era só a parte que está nas casas, era para arriba tamén. Entón, claro, é moi fácil. É moi fácil. E non é porque non lle lo dixeron nunha comisión tamén, que tamén lle lo expliquei nunha comisión. Pero bueno, vostedes encantados de conocerse con as obras. Agora a auga ten por ali un sitio moi bon para facer o que lle dá gana. Además, ali encánase, bueno, como veña un choupe grande, espero que non haxa problemas nalgúna das casas por ese tema. Entón, ocúpense de separar as augas antes de que cheguen ao Roeiro, que veñen de arriba, que veñen con moita forza. É unha actuación semellante, aínda que facer en Xicos, obrigatoriamente. En Cerdeiras hai que completar o que se fixo ali, porque ali non chega nun momento dado, pero bueno. É outra suxestión. Obra do Camiño do Cadaval. Obra do Camiño do Cadaval. Tivemos unha reunión cos veciños da zona. Aquilo parece el oeste. Aquilo parece el oeste. Da planificación da obra xa non imos falar, porque o de que non fai falta abastecemento de auga era cuestión de falar cos veciños nada máis. Ali hai unha traída de augas, como saben. Despois de que se fixo a obra, que aprobamos neste pleno, ali hai unha traída de augas, pero é veciñal, non é municipal. Non era necesaria a auga. Ali hai un saneamento que é común a 5 casas. Tamén o saben, non? Bueno, saben agora. E tal como preveron, non era o correcto. Resolveron todas esas cuestións que lles formularon os veciños sobre as obras. En relación ao saneamento, ao abastecemento, a que non lles quiten o aparcamento, a que non lles quiten a saída moitos días, porque hai xente aí que necesita entrar e sair. Resolveron todas esas cuestións que lles formularon a vostedes? Pregunto. Estamos atentos ás formulacións que fan os veciños e veciñas e, lóxicamente, comprendemos que toda obra conleva unha serie de inconvenientes na duración da mesma. Evidentemente, nese sentido, a veces non queda máis remedio. Mais non é a nosa intención, ni moito menos, nin prolongar as molestias máis aló do necesario, nin tampouco deixar os veciños sen atendidos. De feito, o proxecto faise o máis completo posible, sabemos evidentemente da traída da auga, do saneamento, pero eso non quita que a hora de leválo a cabo tentemos facer unha actuación que sexa completa, que sexa para o futuro, que quede cos maiores servicios básicos posibles e que quede a infraestructura sempre, porque a infraestructura nunca sobra, no futuro sempre se pode botar man dela e facer o uso pertinente necesario. Estamos en contacto cos veciños, de feito esta semana creo que xa falamos, estiveches por ali tamén, semana pasada, co cal sí, non hai problema, sabemos dos inconvenientes, evidentemente, que toda obra ten, pero esperamos rematalos o máximo no período máis curto posible e non alárgalo máis. Vale. Acordamos que resolvan en condicións o saneamento desa zona, que non haxa problemas, porque estaba profundo, e recolle o saneamento non dunha casa,
senón de outras 5 máis, desa zona. Atentos a iso, non metan aí a pata porque é un problema que non lle afecta a un só veciño. Tiñamos tamén que preguntarlle que, bueno, aí atrás houve unha rotura na costa do 21, concretamente, polo que entendemos, e polo que o lín ali, que era relativo ao saneamento. Non. Esa rotura do saneamento foi directamente á praia da Madalena, á altura da Penela. Sabe, meteuse polo calexón da Penela e aquilo que baixaba por ali abaixo era máis que un río, máis. Que baixaba, pero a cachón. Vimos que repararon a obra e queríamos que nos explicasen un pouco cales foron as causas desa rotura, que actuacións fixeron ali, se están satisfeitos co resultado e se non se van volver a repetir, claro. Bueno, a rotura coincideu, as causas tampouco podemos decir, non veixo nada a empresa xustamente porque foi vamos a ver, hai como 3 anos, creo que foi, cando se fixeron aí unhas obras, se fixe unha reparación xa que se fundeu, e meteuse un trozo de tubo. Xustamente nese empate, nese trozo que se meteu, foi donde volveu a romper outra vez. Me imagino que quedaría tocado da anterior. Ahora meteuse un tubo hasta o seguinte pocete completo. Completamente, senón volveremos á mesma. Logo tamén, hai que engadir que evidentemente coa reflexión que vostede facía sobre as augas, lóxicamente se trata dunha ruptura. A auga, pois, saiu por onde naturalmente ia sair e fixo o percorrido como vostede di por ali de diante. Iso evidentemente pois, é unha situación completamente anómala debido a unha rotura completamente imprevisible e mentres a empresa que leva o servicio do saneamento da auga non facía as pertinentes subsanacións e obras, levouse tamén a cabo a colocación de distintos sacos de area que volveron a encauzar as augas no seguinte pocete da costa do 21, de tal forma que no que na obra foi rematada as augas non estiveron nin varios días, nin moito menos correndo pola superficie cara á praia, senón que canalizouse pois, con sacos de area facendo como unha especie de embudo, a auga salía pola costa do 21 e os sacos de area canalizaban hacia dentro da seguinte alcantarilla. Esa foi, mentres tanto, o parche, evidentemente, o momento mentres se poñían a facer a reparación. Feita a reparación, pois xa evidentemente volveuse á situación típica e verificouse evidentemente pois que quedou ben reparada. Bueno, iso de que os sacos de area deberon de tardar en colocalos, porque eu a situación vina repetida varios días. A situación repetida varios días. Non sei, ou non funcionaron, ou non nos colocaron ben a primeira vez, pero eu sí que o vin varios días o problema. E a auga iba directamente ao mar. E á praia, á praia, ao lado do chiringuito que está ao final. Xusto ali, entraba por ese, desbocaban por ali e saía directamente á area. E da area á praia. E na praia unha cousa marrón que se vía perfectamente na auga. Pero perfectamente. Que cheiraba tamén, por certo. Pero bueno. Agardo que se resolva esa situación e na Costa do 21 vayan pensando en facer algo. Claro, o plan este tamén inclúe, o plan que propuxemos inclúe tamén eses problemas de saneamento. Hai que identificar os problemas do saneamento. Vale. Non hai que negalos os problemas, creo. Non é bo, pero bueno. Problemas de iluminación houve en varios puntos, polo que me comentaron os veciños e veciñas. Houve un que foi o da Nacional 651, que se fundeu algunha vez, pero tamén houve algún problema nun camiño, no camiño de Funfría, tamén. E houve tamén na zona da Sociedade de San Martiño, no Rolo, houve varias incidencias importantes que provocaron o apagamento de luces ao longo dos últimos 2 meses. Eu teño constancia de varios. Teñen constancia vostedes que están a facer en relación
a mellorar o servicio de iluminación, porque cada vez as infraestructuras están moi deterioradas e cada vez as avarías son maiores. Apaganse fases completas. Que está pasando aí? Sí, temos varios puntos que hai necesidade de cambiar o cuadro, precisamente, sí. Entre a agua non están en debidas condicións, hai que cambiar en varios puntos. Eses son dous, polo menos, sí. Vale. Recentemente, bueno, a semana pasada hubo un accidente aquí na Nacional 651 neste caso debe de ser un despiste. Pero ali no mesmo lugar, pois non houbo desgrazas persoais, iso sí, o que houbo foron desgrazas materiais, houve unha desfeita dun coche que estaba aparcado e tamén do coche que se botou a él, claro, había un coche aparcado e outro que chocou con él, non? Estando na zona, pois, vendo como se desenvolveu todo iso, podemos comprobar que a iluminación toda a Nacional 651 é deficiente. E non é a primeira queixa que temos sobre ese asunto. Foi algo que nos manifestaron ali e que, efectivamente, concordamos. Neste pleno xa preguntamos tamén pola necesidade de iluminar o paso de peóns que está na rotonda na entrada, porque tampouco non hai iluminación ali. Entón, preguntámoslles que van facer en relación á iluminación da Nacional 651, onde hai máis persoas vivindo, máis persoas cruzando, aparte de iluminar algún que outro paso de peóns, que nos parece moi ben, pero que é claramente insuficiente para a seguridade. Que medidas van a adoptar? Disculpe, pero casi entendo isto como un rogo para tentar... Estou preguntando primeiro, despois fago yo o rogo se quere. Estudiaremos, evidentemente, as distintas medidas a adotar. Xa fixemos algunha mellora nos pasos peonís de Laraxe e da Avenida do Areal. Estaba pendente todavía o paso peonil que está ao carón da rotonda. Nese sentido, pois, rematar primeiro con ese paso peonil que tiña unha dificultade maior por a infraestructura que ten ao seu arredor a estrada na colocación neste caso dos plafones LED. Nos outros puntos era máis doado pola infraestructura que posuía a estrada nese punto. Rematado ese, pois seguiremos vendo entón que podemos facer no resto da estrada. Ben. Tamén houve unha rotura este domingo, que tamén me quedou sobre o tema das roturas. Houve unha rotura este domingo aquí no que lle chamamos a Casa da Parra, ali ao lado do Patín, aquí adiante, en Cabanas, non? Que pasou aí? Aí a tubería de fibrocemento todavía. De auga? Sí. Vale. Rotura rotura. Estivemos buscando información, por ser necesario, efectivamente non atopamos nada. Saben que o concesionario está obrigado a informar a cidadanía de que hai unha rotura de auga. No seu defecto, o Concello está obrigado a informar tamén, pero en principio é a concesionaria que ten que comunicar a incidencia e hai que comunicarlo á cidadanía, aos veciños e veciñas. Tivemos protestas porque non había auga, cortouse a auga a primeira hora do domingo e ninguén sabía por qué. E despois, cando se abriu, a xente aí hai auga toda turba, toda chea de terra, con bastantes problemas, non? Entón, nos aquí sí que lle rogamos que fagan cumprir a normativa de información pública dese tipo de incidencias que afectan a moita xente. E a nos chegaron os queixes sobre ese asunto e, por iso, queremos insistir nas obrigas que ten a concesionaria e, no seu defecto, en calquera caso, o Concello, que ten que facelo. Ben, máis cousas. Vale. Vimos... Sí. Teño que preguntarlles vostedes que consideran obras e que consideran acondicionamento. Que consideran obras e que consideran acondicionamento.
É unha pregunta demasiado aberta. Vaime ter No. que disculpar, non lla podo responder en función Ah. do contexto, pois poderíamos tentar velo, pero así de primeiras non lle podo dar unha resposta exacta. Mm, Condicionar, que en principio aparece nun decreto que está en galego, vou non buscar na RAC, ainda que vostedes, vamos a ver, a condicionar, que aparece por aquí, que sería dotar das condicións axeitadas para o uso ao que vai destinado ou para un fin determinado, non? Dotar das condicións axeitadas. Dotar. Crear ou manter en nunhas determinadas condicións de temperatura, humidade, etc., por medios artificiais. Xa non é, non? Acondicionaron o vello edificio para un pequeno museo. É dicir, acondicionamento faise sobre algo que xa existe. Non? Entendo eu. Eu, polo que mirei no dicionario, estou lendo o do dicionario. Ben. Bueno, hai que se definen as obras? Pois as obras definense por movementos de terras, cerramentos ou valados, tanto a súa colocación como os quitalo, colocación de cartéis de propaganda e outras construcións dese tipo. Eso é o que se considera obras, non? Con estas, citolle de González Pérez, quen sostén a existencia deste tipo de obras, evidentemente, con outros autores. Despois hai as obras de edificación, que son outra cousa. Sí? A colocación do cartel de propaganda xa lle digo cal é, dicir, quen colocou o cartel de propaganda foron os operarios municipais. No aparcamento que hai ali no 8. Foron os operarios que os vin eu, estaba eu ali, presente. Colocaron un cartel que non é só informativo, é un cartel de propaganda tamén. Porque ali indícase onde hai establecementos comerciais. Aquí este sitio, aquí outro, é un cartel de publicidade e propaganda. E non me digan que non. Que supostamente, segundo vostede no último pleno, voulle querer, vai ser pagado en principio, polo cesionario da parcela, non? Pero a mí o que me chama a atención é que vostede chama a condicionamento o que foron movimentos de terra, derribo parcial dun cerramento, neste caso, de ladrillo. Sí. Chamalle iso condicionamento. Polas definicións que vostede está a decir aquí, eu concluyo que os acondicionamentos poden incluir obras ou non. É dicir, un acondicionamento é a adecuación, se non lembro mal, dunha infraestructura ou ben para un determinado uso, de máis non sei canto. Ben, esa adecuación pode ter obras ou pode non incluir obras. Un acondicionamento pode ser unha limpeza de, vamos poñer outro exemplo completamente distinto, dunha habitación dun edificio de calquera tipo para levar a cabo nel unha actividade. Eso é un acondicionamento e non leva obras. É un acondicionamento pois, desa mesma habitación nun estado ruinoso para poder dotalo de electricidade, bueno, poñelo a funcionar cando é nun estado ruinoso, poderíamos concluir que incorpora obras no seu acondicionamento. Iso é o que eu concluyo das súas definicións que está vostede a dicir. Non, non pode concluir iso porque vostede firmou outra cousa. Eu lle falaba das definicións que vostede me está Que vostede comentando firmou agora. outra cousa, é dicir, as obras que foron necesarias para o uso dunha parcela. Iso é o que cedeu, era o que estaba aquí, segundo o que está aquí asinado. Xa sei que o Concello comprometeu o acondicionamento, pero o acondicionamento é outra cousa. O acondicionamento non inclúe movimentos de terras, non inclúe derribar muros, non inclúe a colocación dun valado. Iso non é acondicionamento, perdoe. Iso son outras cousas.
Que, a ver, a min preguntan os veciños, e por que non se están facendo unha obra? Mire, os veciños, se están facendo unha obra aí, e mire que os veciños non son especializados nesas cousas. Se están facendo unha obra aí, por que non ceden a parte correspondente ao Concello? Bueno, xa me queda claro, non se preocupe que eu con isto xa ves por onde van, xa vin por onde van os tiros. En calquera caso, cando vai o Concello, porque iso sí que é acondicionamento, rozar as silvas da parcela que está detrás e que vostede asinou neste caso, cunha inmobiliaria, cando vai rozar aquelas silvas? Porque mandou notificacións a todo o mundo, anda mandando notificacións a todo o mundo, e resulta que o que ten que rozar o propio Concello non o fai. Vaise facer. De feito, Sí. valorouse xa preliminarmente o traballo e falouse xa con algunha empresa tamén para ver como poderían facer, se tiñan os medios ou non, etcétera, e nas vindeiras datas, evidentemente, procederemos á contratación da mesma para poder executar o traballo, pero unha valoración preliminar xa foi feita, co cal serán breves, evidentemente. O Concello, nese sentido, eu estou de acordo con vostede, ten tamén que facer o seu. Sí, sí. Supoño que xa terá o novo documento, non? Asinado. Xa lle digo que lle podo dar traslado. Non é que me dea de traslado. A min dígame cal é o expediente, eu pido por escrito como fago sempre. Con número e con ano de que é o expediente. Iso sempre fago así. A mí non me ten que explicar máis. Moi ben. Xa lle darei acceso ao expediente, non me coñezo. Non, dígame o número e xa o solicito. É que non me coñezo o número agora mesmo. Vai, hombre. Pois entón vou ter que pedir unha relación de expedientes abertos, conclusos, inconclusos. E vou acabar antes. Buscarei o número de expediente e non teño ningún problema. Porque no pleno non resolvo nada. Con vostede. Vamos a ver. Xa me quedou claro. Agora, podeme decir, bueno, o ano pasado, pois, houbo rozas contra incendios, non? Algunhas. Outras non. Este ano non houbo ningunha, que eu saiba. Que pasou? Os camiños dos montes e todo iso que se rozaba, bueno, eran dos montes non, eran municipais en principio, pero ali pasaban. Ahora están casi todos feitos. Está todo feito, pero eu todo feito porque vin a miña mãe rozando no camiño, pero do resto... Miña mãe se cansou porque lle ten que vir o tal, entón dixe, mira, pois eu vou rozar porque estes do Concello non aparecen para nada. Aí nesa zona falta. Esa zona falta, precisamente, pero están casi todos feitos. Esta zona fácil non é, porque aí é precisamente onde fai falta os cortalumes. Eu non me estou referindo a rozas dos camiños en xeral, que son os asfaltados, que son os que teñen máis paso, que teñen tal. Eu estou me referindo á roza dos camiños dos montes, que normalmente todos os anos se facían os cortalumes por aí. E están sen rozar. A min que me consten, eu pedinlles que fixeran máis, pero ao final, nin máis nin menos, non nos fan directamente. Entón, hai un convenio coa Consellería de Medio Rural sobre ese tema de facer os cortalumes, non? Sí. Sí? Pois este ano... No, este ano non se dou feito. Xa lle expliquei no outro pleno, ademais, me parece. Vale. Bueno, non dino feito cos camiños habituais. Xa cos outros, o lóxico era contratar... Non sei, vostedes verán, pero bueno. Este ano quedaron sin facer. Eu que quero deixar constancia e a mí non me parece lóxico que se deixen sen rozar ca grande cantidade que se queixaron, ademais, dixeron aquí, que había moita cantidade de brouzada, e esa brouzada ao incrementarse tanto, pois imagínense, se incrementou nos camiños, nos montes houve moito máis. Que non haxa un lume, porque o deste ano xa queda para o que ven. Que non haxa un lume, porque chega ao pé das casas, de moitas casas, que no rural tamén hai casas. Ben, iso por unha banda. Sobre o Plan Xeral de Ordenación Municipal, hai algunha novidade? Da exposta no anterior pleno, que se non lembro mal, foi o de setembro, onde falamos del por última vez. Non tivemos
nada novo que reseñar na parte na que nas tarefas que xa estaban abertas no mes de setembro, pois continúan en proceso agora sen todavía rematar os distintos informes sectoriais, a valorar con Aguas de Galicia a adecuación desto. Bueno, non teño pechado un pleco concreto para poder indicarlle que nese momento en setembro non tiveramos xa traballado. Bueno, algún fleco, sí, o da mañara os bombeos da aí de diante sí que ten licitado, iso non mo negue. Pero, además, en falta, pero bueno, iso xa é cousa súa, non? Iso sí que o ten amañado, pero claro, o tema do inungal e todo isto, ao mellor complícase, é o que quere que lle diga. Porque do tema de inundacións, de zonas inundables, no plan xeral, cero patatero, xa lle digo eu, que é un dos motivos polos que non aprobou este Concello ese plan. Xa lle digo eu tamén, que iso complica a tramitación do plan xeral, sabe ou non? Sí, pero Sí. sendo así ou non tal, haberá que percorrer ese camiño administrativo, haberá que ver a situación e tentar ver como se pode salir adiante. Pois a ver a que lle dan prioridade. Se a salvar os veciños ou salvar o ladrillo. Eu penso que a prioridade está clara. De salvar o ladrillo. Salvar os veciños. Bueno, ao mellor atopámonos aí, pero eu vostede non o vexo aí, Eu aí non o vexo. Polo que me está falando, polo que está facendo, polo que está dicindo, non o vexo aí. Ben, pola nosa banda, pois damos por rematadas as cuestións menos... Sí, bueno, quédame algo. O tema do persoal, efectivamente, que dixo que xa estaban rematando os procesos de selección do persoal temporal, efectivamente. Pero tamén me dixo que no mes de outubro que había unha reunión, ia haber unha mesa de negociación. Non me dixo que ia facer unha reunión informal cos sindicatos. Díxome que no mes de outubro ia convocar, a todo máis tardar, unha mesa de negociación polo tema do acordo que tivo este pleno, outro acordo, a ver, se non chegan ao Congreso dos Diputados, vale, pois mire, está moi lonxe, o que sei, podemos justificalo, non? Que non que se despistou ou que fora, non? Pero, a ver, algo que é daqui mesmo, que é de ti pa min, é dicir, está aprobado aquí entre todos votamos e tal, a mí pareceme moi ben que siga cas conversas, pero a execución dos acordos, nada. Hai informes feitos, e a min, é que me parece un pouco perder o tempo, facer traballar aquí a persoal deste Concello, a este pleno, e facer as cousas, e despois de repente chegar a vostede e que non se faga nada. O seu compromiso foi facer unha reunión coa mesa de negociación en outubro. Incumprido. Xa sei que non vaime dicir, non, é que non tiña nada, é que non tiña nada feito, que non hai nada feito, non sei que. Bueno, vale. Pero iso non é a nosa responsabilidade, Dígame. Cando vai convocar a mesa de negociación? En 2025? Esperaba que non. Como lle dixen... Non lle dá tempo, Eu penso que esta resposta xa foi tratada previamente ante preguntas... Sí, pero non lle fixen as preguntas que lle fixen. Eu fixenlle outras preguntas diferentes. Pero remítome ao dito. É certo o que vostede pon de manifesto de que no pleno ordinario de setembro eu lles manifestei a miña intención de convocar a mesa de negociación. É certo, é certo. Tamén é certo que, unha vez falado con participantes da distinta mesa de negociación, valorouse a posibilidade de facelo e quedamos que considerábamos máis útil e produtiva e axeitada facer a reunión unha vez tendo este documento en riba da mesa para poder xa tamén tratar este asunto. Viuse ben e, polo tanto, procedimos así. Foi un cambio, pero non foi un cambio para facer menos nin moito menos, senón ao contrario, para intentar acelerar e non ter diversas reunións e non ter unha na que se avance. E ao final non avanzou.
Estás avanzando, evidentemente. No, ao final non avanzou. Na re- Estame dicindo, non é para avanzar, para ir máis rápido, pero ao final é que de outubro xa estamos finais de novembro, decembro xa non pode ser nada, pero xa lle digo, 2025, vostede non acelera, vostede atrasa, claramente. Avanzamos. Máis rápidos ou máis lentos, pero avanzamos. No, o que avanzou foi o pleno que foi o que aprobou todo iso, senón nin iso había a día de hoxe. Ben, xa lle indico a miña Aquí o que resposta. avanzou ata agora foi o pleno, foi o que fixo os deberes. Agora estamos esperando por vostede. Non teño ningunha dúbida que haberá resultados Estamos máis esperando por vostede, que se perden conversas, e ao final, nin unha cousa nin outra. Pásalle como da Ponte. Exactamente igual. Discrepo totalmente. No, a ver, eu aos datos me remito e a realidade, é dicir, se me di, en outubro reunímonos. Pero que, claro, en outubro non podemos reunirnos porque eu teño que ter un documento elaborado, un documento de feito. A ver, un documento elaborado xa o ten. Un informe que digo que hai que cambiar nese documento xa o ten. Que lle hai que dar o copy-paste. Eu creo que hai que facer algunha cousa máis. Non? Dende logo, o que hai que facer é facelo ben. Bueno, mira, deixese de historia de facelo ben e de quedar ben. Iso non queda ben. Prácticamente estamos exixindo que se mova. Despois as opinións, bueno, eu xa aquí para ver determinados xestos, determinados semblantes xa corremos un tupido velo. Pero, a ver, eu que lle estou exixindo é seriedade. Seriedade ningunha. Avances ningús. Todo o contrario. Entón, suxírolle que se poña as pilas con ese tema e con outros que tamén están en riba da mesa. Pero sobre todo con ese. Nada máis. Moitas grazas, pois finalizadas as intervencións levantamos a sesión do pleno ordinario do mes de novembro e moitas gracias a todos pola súa asistencia.